Bo día a todos e todas. Imos comezar o pleno extraordinario do 3 de marzo de 2026. Son as 10:30 pasadas. Tiñamos 5 puntos na orde do día. Comenzamos polo primeiro, que sería a comparecencia da alcaldía para informar sobre a data de inicio efectivo do cobro do prezo público do aparcadero da Praia Madalena, no expediente 654/2025, o acto administrativo habilitante e publicidade legal do mesmo, así como os informes técnicos xurídicos e económico-financeiros que avalan a súa entrada en vigor. Non sei se hai algunha parte ou intervención, algunha pregunta en concreto, ou fago a comparecencia sobre isto, dando resposta xa a estes puntos. Entendo que sí, Sí, bo día. Claro, o está claro. plantexamos así. Planteamos así, sí. Vale. Ben, como vostedes saben, o aparcadoiro de pago da Praia Madalena deu comezo como proxecto no ano 2022. Naquel momento, o goberno formado polo PSOE e BNG, que ostentaba tamén, BNG, digo, as áreas de urbanismo e medio ambiente, solicitaron ao POS da Deputación da Coruña a realización das obras que desen lugar á infraestructura necesaria para poder executar os pagos. Tamén consta, evidentemente, a intervención ou labores de investigación e traballo que fixo o anterior goberno a concellos cercanos para coñecer como funcionaban os sistemas de pago nas praias que estaban implementados e como operaban neses lugares. Se algo podemos achacar ao anterior goberno foi precisamente a incapacidade de sacar adiante un proxecto que foi solicitado en 2022, a principios, e que ano e medio máis tarde aínda estaba sen empezar. Quedou de manifesto, unha vez máis, a nula capacidade de sacar adiante proxectos, os seus propios proxectos, incluso, que finalmente puidemos avanzar nós para materializarlos. E hoxe, pois, é unha realidade esta obra. Realizadas as obras, o Concello procedeu á tramitación necesaria para proceder á súa posta en funcionamento, cousa de esperar e bastante lóxica, por certo. Sen embargo, asistimos no pleno do ano pasado ao voto en contra, por exemplo, do BNG, co seu portavoz indicando que votaba en contra porque non vía clara a rentabilidade do aparcadoiro, pleno de maio do 2025. O cal amosa que o ben solicitaba unha obra en 2022 que non vía clara e fixo as abendas, o ben pensou no mellor e cambiou de opinión polo camiño. Nese mesmo pleno quedou aprobado o prezo público que, dando resposta ao punto da orde do día, é o acto administrativo habilitante que permite a entrada en vigor. Temos máis prezos públicos no Concello, aínda que solamente se centren neste, pero non pregunten polo resto, solamente pregunten por isto. A publicidade legal foi tramitada nun procedimento, pois, un deste tipo. Isto é, enviado ao BOP o 16 de xullo, calquera pode consultar a publicación do BOP do 16 de xullo, e dábase conta da exposición no tabuleiro de anuncios da sede electrónica do Concello de Cabanas polos días legalmente establecidos ao seu efecto, isto é, 30 días. Seguindo así todas as pautas e pasos correctos necesarios para a aplicación deste procedimento. Este procedimento, ademais, como vostedes saberán, ven recollido no artigo 47 do Real Decreto Legislativo 2/2024 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e se cumpriu na súa totalidade. Tamén, como vostedes saberán, ao habeiro da mencionada legislación, o prezo público toma validez na súa presentación pública e, polo tanto, o 16 de xullo comezou a ser necesario o pago para a estancia dos vehículos superiores a 1 hora ou non residentes. Cabe mencionar que, de cara a garantir a información e que todos os automóviles tivesen un ticket para cando entraran en vigor, pois ao final é unha zona na cal hai rotación de vehículos ás 24 horas do día, a emisión, pero ollo, a emisión de tickets sen cobrar comezou xa 2 días antes, permitindo saír do aparcadoiro neses 2 días tanto con ticket como sen el, co único fin de ir distribuindo os tickets e preavisando aos usuarios. Pero, repito, non era necesario pagar. Nin sequera era necesario ter ticket, toda vez que os vehículos que se atopasen dentro xa podían saír sen ter ningún ticket. O único que tiñan era que amosar o vehículo na barreira de saída e esta abría con tickets en el.
En relación aos informes técnicos e xurídicos, podo referenciarlles os dispostos para o pleno do maio de 2025, tanto para a comisión que houbo a semana anterior como a propia do pleno, na que figura toda a documentación necesaria para a súa posta en marcha, así como o mencionado expediente, neste caso na plataforma de Gestiona, que acredita as distintas exposicións deste procedimento. En relación aos informes económico-financeiros, como vostedes saben novamente, na súa legislatura contratouse a unha empresa que presta servicios de consultoría e asistencia técnica integral especializada, de apoio aos servicios técnicos municipais na elaboración de estudos económicos, prego de prescripcións técnicas, ordenanzas, etc., que haberán de servir de base para futuras licitacións e para o apoio en procesos de contratación susceptibles de elaboración de informes económicos ou técnicos no Concello de Cabanas. Esta empresa foi contratada na súa legislatura para este acometido. E un desos cometidos, segundo o previsto no prego de prescripcións que rexe o contrato, foi o asesoramento na elaboración de ordenanzas reguladoras, ordenanzas fiscais, prezos públicos, incluso estudos económicos, etc., correspondentes a calquera encargo que o goberno municipal puidera facer na legislatura. E, tendo esta empresa, evidentemente, nos solicitamos a documentación necesaria á mencionada empresa que achega con data de 20 de maio, a través do Rexistro de Entrada Municipal, o documento que leva por título Informe Técnico Económico para a xustificación do prezo público para o uso do aparcamento da Praia da Madalena, no Concello de Cabanas, acompañado do documento. Pero que resulta curioso, porque se ben este goberno solicitou a documentación necesaria, resultando que se consultamos o rexistro de entrada podemos atopar que en decembro de 2022, no seu goberno, a mesma empresa presenta estudo económico do aparcadoiro do areal da Praia da Madalena no Concello de Cabanas. Anda. E que a anterior incluso a autorización da demarcación de costas de Galicia emitida con carácter posterior. Ante o cal, vostedes mellor que nadie, xa deberían de saber que informes económicos financeiros contan, posto que a autorización, por exemplo, coa demarcación de estradas foi solicitada cun informe seu de decembro de 2022. E deberían mirar ben cando piden un pleno. No informe de decembro de 2022 xa preveía o seu estudo, vou a repetilo outra vez máis, o seu estudo xa preveía uns ingresos de 158.079 euros por verán. 158.079 euros. E uns custos de explotación anuais de 40.000 euros. 40.000 euros de custos de explotacións ao ano, en conceptos de reparación, mantemento, infraestructuras, etc. Por certo, nese estudo había unha capacidade de 450 vehículos. Imagino que naquele entonces o señor Pérez Sardiña non estaría indicando que os vehículos iban a entrar en vertical, como fixo no pleno de maio de 2025, pero efectivamente preveía uns 450 vehículos. Logo non había dudas de canto había. Incorporaba ese estudo un prezo de 0,017 euros por minuto. 0,017 euros por minuto. E resulta tamén que se un fai as contas, coas súas tarifas, non coas que finalmente se aprobaron en maio do 2025, os usuarios pagaban por 12 horas ao día, ou pagarían, mellor dito, 12,24 euros. 12,24 euros era o estudo económico que se fixo na anterior legislatura. E, no noso, fíxose 5 euros por 12 horas. É curioso, e remato, como decía antes, escoitar no pleno do ano pasado ao BNG indicar que non vía nada claro o aparcadoiro e por iso votaba en contra, pois a vista está que en 2022 o anterior goberno tiña moi claro e moito máis caro que o que finalmente acabamos de aprobar. Dou así contestación ás súas preguntas de cal é o acto administrativo habilitante, a publicidade legal sometida ao mesmo, os informes técnicos e xurídicos que constan no expediente e os económicos financeiros que, como xa lles acabo de mencionar, incluso hai dous, en dous tempos
distintos. Tamén da data de inicio do aparcadoiro relativo ao expediente 654. Imagino, por suposto, que van a querer a penda de intervencións. Grupo Socialista, señora Rodríguez. Moitas grazas. Vamos a seguir aquí un planning. A ver, proxecto do ano 22, sí. Como casi todos que se están a facer aínda agora. Non dou tempo de facelo, claro que non. No 23 entraron, por desgraza, vostedes neste goberno. Sí, sí que é verdad que, claro, se investigaron, se fixeron traballos de investigación, se mirou como había que facer o proxecto, se pediron informes, os trámites necesarios para sacalo adiante, pero chegaron vostedes de por medio. Me chama a atención, teño moito apuntado aquí, falou moito vostede, pero o que me chama a atención sobre todo é que a publicidade no BOC desta ordenanza foi o día 16 de xullo. Engáñome? Non, acaba de decirlo vostede. Hai 30 días de exposición pública para que haya unhas alegacións, quen queira. Por que non se respetou? A pregunta é por que non se respetou ese tempo? Que pasou? Aquí di que se abreu o aparcadoiro sacando tiques sin cobrar 2 días antes, co fin de avisar a población. O di vostede. A ver, informes técnicos, vostedes seguiron ca mesma empresa que xa estaba co noso goberno, non viron que traballara mal porque seguiron con ela. É que non sei que decir, porque todo isto, o que me chama a atención, e se contestarán no segundo turno de palabra, é porque non respetaron a exposición pública. O fixeron mal. Sigo no segundo turno de palabra. Señor Varela. Moitas grazas, bo día a todas e todos. Eu entendo que vostede non está acostumado a dar explicacións. Entón, entendo o seu nerviosismo, entendo que siga esa estrategia do Partido Popular, non de botar balos fora, sempre acusar o BNG. Ten unha obsesión co BNG. Eu agradezo, xa hai unha canción de hai moitos anos que decía que nos amor é unha obsesión. E desde logo que o seu sí que é unha obsesión, non? Di que se comezan proxectos en 2022, decía moi ben tamén a portavoz do Grupo Socialista, non? Pois, afortunadamente, pois, durante 4 anos houve un goberno aquí que tiña unha folla de ruta, xa o teño dito moitas veces, non? Que tiña proxectos, pois, interesantes, non? Para un concello como o noso, e proxectos que van dun mandato a outro, porque 4 anos pois moitas veces é difícil pois acabar cousas que se comezan. E decía tamén moi ben a portavoz socialista, grazas a eses proxectos, vostede ten algo que anunciar estes anos, non? Nestes tempos, ata pedir unha subvención para os socorristas se convierte nun acto de cerimonia e nota de prensa, pois sí, menos mal que hai proxectos tamén, pode dicilo, o coworking, o acondicionamento piñeiral, non? Que se están facendo agora, dos que vostede presume que veñen do anterior mandato, e que vostede tivo parados, por certo, desde maio de 2023. Estamos en 2026, 3 anos despois, e siguen os proxectos adiante, non? Proxectos que veñen do anterior mandato. Pero non me quero ir por eses temas. Bueno, creo que nós fomos moi claros na intervención que fixemos en maio de 2025. Non sei se é falta de entendemento ou ganas de manipulación, pero en todo caso, creo que nese pleno fomos moi claros en cal era o noso posicionamento. Fomos moi claros cando dixemos que a alcaldía deste concello presentaba a debate e aprobación unha ordenanza que para nós non había por onde collela. E me dá exactamente igual que o fixese unha empresa contratada por vostedes ou unha empresa que foi contratada no momento que gobernábamos nós. Se é unha ordenanza non hai por onde collela, non hai por onde collela. E hai que atender aos consellos que se lle dan desde a oposición. Vostedes non escoitan,
é a súa forma de traballar. Vostedes gobernan como se tuveran maioría absoluta, e ás veces ten parecido neste pleno que era así, non? Porque saíron cousas adiantes con abstencións, pero vostedes decidiron tirar para adiante e aprobar esa proposta. E nós dixémolo daquela e dicímolo hoxe que esa ordenanza non debería terse aprobado, porque o estudio económico que a sustenta non é digno de ser tal estudo, de ter tal nome. É un informe que parece feito a medida para xustificar unha decisión política que xa estaba tomada, que era a de comezar a cobrar canto antes. Porque vostede ten un problema financiero neste Concello, como vemos ano tras ano. No seu mandato estamos vendo como non somos capaces de chegar a final de ano, como vostede é incapaz de aprobar uns orzamentos en todo o mandato, e iso lastra ao Concello a que teníamos que aprobarlle, bueno, nos non, que non apoiamos ninguna das veces, pero que teña que sacar adiante modificacións de créditos, sacar cartos do remanente ata pagar salarios, como pasou o ano pasado. Entón, esas presas por intentar conseguir financiamento, vostede pois, veu como algo positivo pois aproveitar este aparcadoiro, empezar a cobrar canto antes para ter algo de caixa para poder sufragar os gastos que vostede é incapaz de asumir. Como dicíamos aquel pleno de maio, os cálculos presentan porcentaxes de ocupación discutibles, con gastos extraños, cuxa inclusión non se explica nesa ordenanza, unha manipulación nesas previsións para encaixar nun resultado que xa estaba pensado no canto de tentar facer unha previsión realista non dos ingresos que pode ter ese aparcadoiro. O informe tamén resulta necesariamente incompleto porque nada di e nada contempla, como tamén dixemos nese pleno de maio de 2025, os efectos secundarios que poden ter a implantación do pago. Que houvese un informe de, non me acordo cando dixo, de decembro do 22, creo que dixo, non quere decir que fora correcto. Non quere decir que estuvera ben. Non era un documento para traer a aprobación unha ordenanza. Xa sabemos que vostede le encanta manipular. Cando se trae algo a pleno, hai que traelo que este listo para aprobar. Pero tiñan moita presa. Tanta que publicaron o anuncio no BOP o 16 de xullo limitándose a expoñer a norma a efectos informativos sen habilitar, por exemplo, o dereito a presentar reclamacións ou o acceso ao expediente completo. Tanto que comezaron a cobrar antes de poder facelo. Descoñecemos se solicitaron á empresa adxudicataria a valoración de todas as alegacións que se formularon, como se pedía a Secretaría de Intervención. Fixérono, porque non o respondeu na súa intervención. E por iso estamos aquí outra vez. Por iso estamos aquí pedíndolle a vostede explicacións. Entón, o que pedimos desde o BNG é que vostede sexa serio por unha vez, que sexa rigoroso e que dé todas as explicacións. Pode recoñecer que se equivocou. Dixémoslo moitas veces. É de humanos equivocarse. Igual que me podo equivocar eu, vostede tamén se pode equivocar e pode recoñecer neste pleno que se equivocou, que fixo algo pues, de forma incorrecta. Terá os seus motivos, pero recoñézao. Pero, desde logo, intentar cargar ao anterior goberno unha culpa que non é súa, porque a culpa da aplicación desta ordenanza é exclusivamente súa. E xa non digo do seu goberno, súa, como alcalde deste Concello. Como alcalde, que no pleno de maio de 2025 non escoitou as razóns que esgrimimos desde a oposición e que lle dicíamos por que esa ordenanza non era aprobable. Vostede decidiu tirar adiante, vostede nos obriga agora a tomar aquí unhas decisións, vostede condena o Concello a ter que asumir unha responsabilidade que non tería que ter asumido se non fose pola súa única, exclusiva decisión, e, polo tanto, o que pedimos é, por unha vez, seriedade. Moitas grazas. Señor Peixardiño. Sí, bo día a todos e a todas. Señor alcalde, compañeiros da corporación, polo que vexo tenta levar isto a cuestións secundarias que nada teñen que ver co que nos trae a este pleno. Porque
O 20 de maio de 2025 creo que o alcalde neste concello era vostede, non era o PSOE ou o BNG. Ata aí chego. Non sei, hai que explicalo e hai que manifestalo públicamente porque, claro, parece aquí que ainda sigue gobernando pois a anterior corporación. Das súas palabras así se desprende, non? Eu non sei se os seus compañeros non saben o que lanzarán desta intervención ou se non están de acordo porque aquí nos plenos pois, prácticamente veñen a levantar a man e pouco máis, non? Pero para mí sería unha vergonza decir que estaban gobernando outros o 20 de maio de 2025. Entón, todo o que se está facendo actualmente nesta legislatura está dirixido directamente polo PSOE e o BNG. É así ou non é así? É verosímil? Non, porque vostede foi quen levou este asunto ao pleno, ninguén máis. O responsable, polo tanto, é vostede. Que non quere asumir a súa responsabilidade e agora ven aquí con tinta de lura a explicarnos que bueno, que malos eran os anteriores e que todos os problemas son dos anteriores e que vostede... Iso non coincide coas súas declaracións na prensa. En absoluto. Cando di que o aparcamento se vai cobrar sí ou sí, que non hai ningún problema. Pero vostede realmente está nun concello ou é, pois non sei, o dictador dun país onde non hai democracia, que non entendemos como ten que representar, bueno, como pode respetar o noso concello a separación de poderes cun alcalde á súa fronte que directamente non respeta esa separación de poderes. Entendemos que o primeiro que nos ten que responder aquí é se vai respetar a orde de paralización que está dada e que medidas adoptou para que non se cobre a partir do 1 de abril, que en principio o que está previsto nunha ordenanza, por certo, que di tamén o auto, concretamente xudicial, esa sentenza previa, que di que, é dicir, que non entrou en vigor a ordenanza. Entonces, a ver se nos é capaz de explicar vostede, cando un xuiz di que non entra en por unha ordenanza, a ver se é capaz vostede de indicarnos cando a fixo entrar en vigor vostede. Incluso antes de que se expuxese ao público. Bueno, eu aí, perdoe que yo diga, pero creo que está perdendo a perspectiva. Esa é a cuestión gordiana. É un problema seu. Isto non é cuestión de anteriores, nin ninguén máis, porque eu creo que ata os seus concelleiros non saben nin a metade das cousas que pasaron aquí. Informounos en profundidade do tema. Informou o persoal municipal do tema en profundidade. En serio. Explicou cal é a situación. Alguén, explicoulle a alguén. Explicoulles o que nos acaba de dicir aquí e que non di nada. Explicounos iso. Explicoulles aos compañeiros, bueno, o resto da corporación iso. Explicoulles aos traballadores municipais iso. Explicoulles iso ao xulgado xa. Non porque no auto de medidas cautelares, por exemplo, non se presentou o Concello. Non se presentou. Vostede cree que pode representar xuridicamente o Concello non presentándose a unhas medidas cautelares non solicitada por este concelleiro que está aquí, que está solicitado pola Abogacía Xeral do Estado, que supostamente algo saberán, non o sei, algo saberán, e polo menos haberá que respetar a opinión que poidan ter. Polo que se ve aquí vostede non respeta nada diso. Non respeta ningún auto xudicial, non respeta a opinión da Abogacía Xeral do Estado. A ver, xa sabemos que a miña opinión, pois para vostede xa sabemos o que é. Pero, bueno, o problema é seu, xa llo digo. É a súa opinión persoal tamén. E agora non estamos en discutir de quen ten ou quen deixa de ter. Estamos falando de feitos concretos. E os feitos ou se acreditan ou non se acreditan. Todo o que lle acabo de decir ou se acredita ou non se acredita. Sinceramente, debería ser o primeiro que nos explicase. O segundo que nos tiña que explicar, evidentemente, é porque en todos os expedientes, nos tres expedientes que non nos trasladou, non hai un só dato económico, ningún. Porque deses tres expedientes non se desprende en ningún momento
nin cando se empezou a cobrar, nin que cantidades, nin como se ingresou, nin a onde foron destinados os cartos ingresados, cales foron os custos reais, onde están os gastos. En ningún dos tres expedientes que están incluídos neste pleno aparece ningún dato económico. Parece como se aí pois, non houvese nin aparcamento de pago, nin houvese nada. De repente, temos un pleno, estamos como no limbo. Pero non me extraña, porque o xulgado tampouco remitiu absolutamente nada nesa dirección. A subdelegación do goberno tampouco lle remitiu nada nesa dirección. Os concelleiros que lles piden, que lle preguntan por escrito, que lle tal, intentamos nos preguntarlle no pleno, tampouco aclarou. Dixo cousas absolutamente diferentes. Hoxe dinos aquí que o 14 ou 15 resulta que non cobrou. Que cobrou o 16, o mesmo día que se publicou no Boletín Oficial da provincia, pero se lle digo, mire, señor alcalde, algo non entra en vigor o mesmo día en que se publica no Boletín Oficial da provincia. Entra en vigor como mínimo o día seguinte. E acabámonos de dar outra versión diferente que vostede dixo, bueno, pois o 14 era para que saíran os coches. Foi o que nos dixo anteriormente neste pleno. Agora xa nos di outra versión diferente. Vostede, con que versión de vostede nos temos que quedar? Ainda non o sabemos tampouco. E aquí, sinceramente, non estamos xogando a Monopoly. Estamos xogando a cousas bastante máis serias. Preguntámoslle onde está a información económica que tiña que estar incluída no expediente do pleno actual. Se non está no expediente deste pleno, non se preocupe. Falaremos cos grupos da oposición, vendo a súa actitude, e pediremos unha comisión extraordinaria especial de contas para coñecer os datos económicos. Porque vostede, pois vale, patadón para adiante e aquí non pasou nada. Iso xa veremos se pasou algo ou deixou de pasar. Quen deu a orde de iniciar o cobro? No expediente que temos aí non aparece ningún dato, non aparece nada. As ordes que se dan neste concello verbalmente, onde está a orde dada? Na páxina web municipal? Ordeno, mando e hago saber. Esa é a orde. Quen emitiu esa orde? Nos gustaríanos que nos respondese esa pregunta, que non respondeu na súa anterior intervención. Foi con anterioridade ao día 14, 15, 16, bueno, en total 28, ao final o 28, porque se vamos ao expediente, aí sí que sabemos que a exposición pública, esa que fixeron, a efectos informativos, que non se sabe nin o que é, pois resulta que rematou 28 de agosto. O seu goberno non saben que hai unha normativa de bases de réxime local que hai que cumprir. Sabe de sobra. Pero outra cousa é que, para un caso, pois faise dunha maneira, para outro faise doutra. A nos sorpréndenos moitísimo que no mesmo día chega a ordenanza e no mesmo día vai para órganos colexiados. O 20 de maio, nun só acto, sen ter en conta nin contexto legal, porque tamén hai leis hai que cumprir a hora de que chega unha documentación elaborada por unha empresa íntegramente, que non sabemos dende veu iso. E non me digan, non, é que iso xa ven desde o ano 2022. Non, miren, non se ría deste pleno. Iso ven precisamente do ano en que vostede quere iniciar o cobro do aparcamento. E vostede, o que deu a orde para que se fixese esa ordenanza, deu esa orde, explíquenolo. Porque unha ordenanza non aparece o 20 de maio de 2025 se vostede non dá unha orde para que esa ordenanza se presente diante dunha comisión e diante dun pleno. Explíquenos por que o anuncio foi a efectos informativos. Iso pon a lei. Explíquenos que lei pon iso. Explíquenos por que no expediente ao que temos acceso non hai unha certificación de entrada en vigor. O único que hai pois, son unha serie de alegacións que están presentadas, que van contra esa ordenanza e que están sen resolver. E as que non se lles dou nin a razón nin se lles quitou.
En ningún momento. Onde está a relación de ingresos? Tenemos que ir á comisión para que se aclaren as cousas por fin. E aquí non llevamos a esperar o tema de que, bueno, que estamos esperando, pero eu xa non esperaría máis tampouco, sinceramente. Non estamos esperando polas queixas e suxestións do ano 2024. Aquí hai que ir ao fondo xa. Xa lle demos demasiadas oportunidades. E se non entrega a documentación, pois vai haber que ir por vía de dereitos fundamentais e aclarar as cousas dunha vez por todas neste Concello, porque non é normal o que está pasando. Non informa os seus compañeiros, non informa este pleno, non informa os traballadores. A quen informa vostede? Vostede mesmo. E vostede mesmo crese o que está a dicir. Foi vostede o que aparcou en vertical. Foi vostede o que aparcou en vertical. Incumprindo absolutamente todas as normas posibles, habidas e por haber. Porque dá igual. Isto sería unha profunda irregularidade no marco actual ou noutro futuro, porque hai cousas aquí que se superaron de todas as maneiras posibles, principios básicos constitucionais, que se superaron por todos os lados. E un alcalde, en principio, o que se debe primeiro é as leis, porque foi o primeiro que fixo cando tomou posesión. Verdade? Acordase do seu xuramento? Eu creo que sí. Deberíase de acordar. Cumprir a lei e facer cumplila, verdade? Pois aquí, nada diso. Bueno, a ver, hai que recordar que bueno, xa non nos fixo absolutamente ningún caso, pasou de todo. Pero, home, había un informe xurídico que decía claramente que había un artigo que era claramente ilegal, e vostede pasou por encima de todo iso. Hai un informe xurídico que di iso. Entón, o de cumprir e facer cumprir a lei, para vostede, iso é unha cousa menor. Pois, mire, ao mellor non é tan menor, cando están coincidindo tantos xuristas en dicir que iso non está ben. Empezando polos de aquí, polos do Concello, e continuando noutros instancias. Se todo está tan ben e vai cobrar sí ou sí, quero yo ir, pois vou empezar a iniciar o cobro o día 1 de abril, quero yo ir a vostede. Vai ser capaz de empezar a cobrar un día 1 de abril? Explíquenolo. Moitas gracias, señor Pérez Sardiña. Comenzando pola intervención do BNG, de que temos proxectos. Sí, claro que hai proxectos que superan unha legislatura, eu iso non o poño en dúbida. E, por suposto, que as tramitacións son longas e tediosas. Vostede iso xa o sabe, precisamente porque tamén atopou proxectos anteriores que foi capaz de realizar. Ou igual non. Home, dime vostede que non coa cabeza, acórdese da terceira fase do saneamento a Veiga Batán, que xa colleron vostedes con moita anterioridade a súa entrada en vigor, e vostedes marcháronse e aínda seguían tramitación tamén. E, polo tanto, pois mire, sabe vostede de proxectos e que non saen adiante. Ten unha papeleta importante porque vostede quere dar continuamente a visión de que as contas do Concello están mal, de que temos problemas financeiros importantes e de que incluso mesmo necesitamos os cartos do aparcadoiro para subsistir no Concello. E claro, esa visión que vostede quere dar pois, choca de maneira importante co feito de que nos últimos datos que temos neste Concello, que son os do ano pasado, cumprimos a estabilidade orzamentaria e a regra de gasto. Entón, a vostedes que lles gusta tantos informes económicos, choca bastante ter que dicir que o Concello está moi mal, pero cumprir a regra de gasto e a estabilidade financiera do último exercicio do que temos datos, non? Non casa moi ben coa realidade, porque, evidentemente, en este caso, ademais, as contas son as contas. Ademais, me permito dicirlle, o Concello de Cabanas, o que se recauda no aparcadoiro non lle cambia a vida ao Concello de Cabanas, porque as contas do Concello de Cabanas son moito máis importantes, de moitas máis fontes e áreas, o aparcadoiro é unha cuestión pois absolutamente menor. Home, todos se saben vido, evidentemente, iso non o vamos a discutir, pero de aí a decir que lle cambia a vida ou lle permite salvar ao Concello as contas, permítame decirlle que lonxe da realidade non ten nada que ver en absoluto.
E logo tamén facíame gracia porque vostede dicía pois, que, claro, non o vía claro. Mira, o documento que se presentou en decembro de 2022, ese que foi na súa legislatura, e que vostede mencionaba que non se trouxo ao pleno, e, polo tanto, pouco máis que era un borrador, ou unha cuestión así, quixo transmitir hoxe aquí. Ese documento que cobra 12 euros por 12 horas no aparcadoiro foi o que se usou para pedir autorización á demarcación de costas para o aparcadoiro. E dende o momento no cal se usa para pedir unha autorización a outro organismo, eu entendo que polo menos xa pasou a fase de borrador e estamos no punto de que é un documento que polo menos o anterior goberno valida. E validaba, por tanto, uns ingresos de 149.000 euros e validaba, por tanto, uns custes de 40.000 euros. 40.000 euros o ano. Polo tanto, cando ven vostede aquí a pedirme que eu explique de onde saco todos esos custes indirectos e directos tamén da xestión do aparcadoiro, pouco máis que tildando as nosas contas de irreais, porque quere dar a entender, ou queren dar a entender, que non temos esos custes no aparcadoiro ou que lle estamos imputando custes que non teñen nada que ver, pois asente vostede coa cabeza, pareceme ben que asenta, pero que vostedes solicitaron a demarcación de costas cun documento que decía que tiñan 40.000 euros de gastos nese punto. E se solicitaron unha autorización con ese informe, non era un borrador, era un documento que o anterior goberno estaba utilizando para a tramitación deste expediente. Na súa resposta, e tamén, pero tamén sumo o resto de grupos municipais, especialmente o señor Pérez Sardiña, eu quero indicarlle pois, que ainda non hai ningún veredicto nin sentencia no xulgado. O único que hai é unha medida cautelar, pero non se han pronunciado sobre o fondo da cuestión, nin se o trámite está ben feito, se hai que enmendar algo, todo, nada. O único que dixeron cunha medida de sentido común é vamos a revisar este caso e mentre se revise está paralizada o cobro do prezo no aparcadoiro. Esa é a medida cautelar. Pero salvo que vostede teña unha sentencia que ya desen soamente a vostede, aquí a de hoxe non hai ningunha, nin para culpar, nin para exculpar. Polo tanto, non se aventuren tanto a indicar o que vai pasar, porque perfectamente poden acabar indicando que o Concello tramitou todo perfectamente. Sobre iso, tamén lle indico, porque señor Pesadilla, ten vostede unha capacidade de mezclar conceptos digna. O que dixen na prensa non foi que eu fora a cobrar de todas as maneiras ou que me iba a pasar a legalidade polo arco de triunfo, nin moito menos. O que dixen na prensa era que, en todo caso, solventado este procedemento, a longo prazo, a xestión do aparcadoiro e o cobro do aparcadoiro non era obxecto de debate neste procedemento, non estaba en cuestión. Ninguén lle estaba dicindo ao Concello que non era soberano para cobrar o aparcadoiro se así o quixera. Que había un procedimento xurídico sobre a tramitación do expediente, de como había sido levado, que o xuiz ou xuiza emitirá se estaba todo ben ou non, pero que ninguén estaba poñendo en duda a capacidade do Concello para, unha vez solventado este procedimento, continuar. E, polo tanto, no futuro, a longo prazo, ou incluso se me apura a medio prazo, o Concello seguirá executando o prezo no aparcadoiro e seguirá cobrando. Ben sexa porque xa o fixo todo ben, ou ben sexa porque teña que enmendar algunha cuestión que o xulgado remita. Pero non está en duda a capacidade soberana do Concello para aplicar ese cobro no aparcadoiro. E, polo tanto, parece tamén vostede que pensa que eu me paso o Poder Xudicial tamén novamente polo arco do triunfo, teñolle que dicir que evidentemente que acatamos neste caso os procedimentos xudiciais. E, de feito, xa amosamos que estamos de acordo na medida cautelar. Parécenos ben, de sentido común,
oiga, hai un procedimento, ata que este procedimento sexa resolto, tomas unha medida de precaución e paralizas o cobro, e unha vez que o procedimento estea resolto, continúase que o cobro se estaba todo ben ou fais a modificación que sexa necesaria se non for así. Evidentemente, parecenos unha medida de sentido común e de precaución. Polo tanto, xa yo digo, o 1 de abril non se vai cobrar o aparcadoiro, porque está suspendido nunha medida, como digo, de precaución, ata que sexa resolto xurídicamente este proceso. En tanto a entrada en vigor, mira, a entrada en vigor xa é o propio acto de publicación. É dicir, un documento deste tipo, unha tramitación deste tipo, cando finaliza a súa tramitación, xa está en vigor. Non ten máis que a súa tramitación, finalizada a tramitación, xa cobra relevancia, xa cobra sentido. De acordo? Vostedes hoxe aquí, como grupos políticos, a verdade é que teñen tamén unha oportunidade de ouro para amosarlle á veciñanza que opina do aparcadoiro. Porque con tanto vai ben, incluso eu creo que a xente non sabe moi ben cal é a súa opinión. Queren seguir cobrando aparcadoiro? Non? O BNG, a raíz da outra intervención, entendemos que decía que sí, porque o estuvo tramitando na anterior legislatura, é certo que votou en contra no pleno de maio de 2025, pero en principio parece estar de acordo en que con cambios ou o que fora, seguiría cobrando ou estaría a favor de cobrar polo aparcadoiro. No caso de Pérez Sardiña, xa mencionou nunha moción do pleno de novembro de 2025, creo recordar, a posibilidade de usar os terreos da Sareb para facer un aparcadoiro de non sei cantos vehículos, e non cobrar no actual. E propoñía un precio de apenas uns céntimos ou un par de euros ao día, como moito, que non sei como pensaba pagar todo eso con un par de euros ao día, pero bueno, eso xa sería fariña de outro costal. Polo tanto, estaría ben, pues, por exemplo, do Grupo Socialista, están vostedes de acordo? Hoxe teñen unha oportunidade bárbara de clarificarlle as ideas aos veciños e indicarlles se vostedes, máis alá da tramitación, están a favor do aparcadoiro ou siguen estando a favor do aparcadoiro. Señora Rodríguez. Bueno, mundo ao revés. Agora fai as preguntas vostede. Está ben. Acatan e parecelles ben. Claro, é que non hai máis remedio. Que acatar e que lles parezca ben ou mal, teñen que acatar hasta que se resolva. Eso é así. Que o Partido Socialista, o aparcadoiro, foi un proxecto encabezado no noso goberno, e claro que nos parece ben que se leve a cabo, pero axustado á legalidade. Axustado á legalidade. É un proxecto que, si, según vostede, a ver como dixo, dixo incapacidade de sacalo. Non é así, señor, non é así. Xa dixen, se cruzou vostede polo medio, mala suerte. Si nós estuéramos gobernando, ese proxecto iba a ser sacado e axustado á legalidade. Non íamos estar con estes problemas de metidos en contenciosos administrativos e que a Fiscalía polo medio. Eso non iba a pasar. Eso non iba a pasar. Eso non iba a pasar. Isto é un proxecto do goberno anterior, xa o sabemos. A xestión lle corresponde a vostede, non ao goberno anterior. A súa obrigación dos proxectos que quedaron sin executar é sacaros adiante e non tiralos pola barranquilla como algún máis que sale todos os plenos, e eu quero recordar a cuberta do pabillón de Lavandeira. Pola barranquilla. Este tamén o quere tirar pola barranquilla. E o Piñeiral, cuidao a ver no que se está a meter. E todos os proxectos que quedan aí para sacar, a ver que fai. A ver que fai. Porque en todos ten problemas. En todos. E non veña a decir que non.
Hai que corrixir os erros cando os hai, e iso é bon, iso é bon, non é malo. Cando un se engaña, pois, home, todos os días. Se fóramos, que seríamos? Eso non existe. Eso non existe. Bueno, vostede considerou que todo estaba ok, e agora nos vemos metidos en estas. Vostede colleu o proxecto, vostede analizou a ordenanza, vostede o levou con todas as consecuencias a pleno, é verdad que saleu, e agora nos vemos nesta, con equivocadamente. Admítao, e diga, bueno, non tive moita prisa, non estaba preparado, o señor que manexe a miña corda nese momento non tiraba moito dela, admítao. E teña en conta para a próxima que non lle volva a pasar en outras cousas. Nada máis. Señor Baeza. Moitas grazas. Non sei nin por onde empezar. Porque, mire, señor Couce, non hai verborrea que sexa capaz de salvar tanta incompetencia. Non hai. Vostede non sei que hai que ter cara de formigón armado para vir aquí a dicir que non somos aquí catastrofistas, que a situación do Concello non é tan mala como a que pinta o BNG. Mire, voume referir, como xa fixen no pleno de novembro de 2025, literalmente a ler a súa proposta de modificación de crédito e de suplemento de crédito. Non existe crédito adecuado e suficiente para facer fronte aos custes derivados da partida de produtividades da área de seguridade cidadá. Non existe crédito adecuado e suficiente para facer fronte aos custes derivados das retribucións básicas e produtividades da área do urbanismo. Non existe crédito adecuado e suficiente para facer fronte aos custes derivados das facturas relativas á enerxía eléctrica. Non existe crédito adecuado e suficiente para facer fronte aos custes derivados da asistencia médico-farmacéutica. Non existe crédito adecuado e suficiente para facer fronte aos custes derivados da partida de retribucións, persoal laboral temporal, produtividade e seguridade social da área de acción social. Non existe crédito adecuado e suficiente para facer fronte aos custes derivados da partida de retribucións básicas e complementarias da área de promoción do emprego. Non existe crédito adecuado e suficiente para facer fronte aos custes derivados da partida de retribucións persoal temporal e seguridade social da área de centro de saúde. Non existe crédito adecuado e suficiente para facer fronte aos custes derivados das partidas de retribucións básicas, produtividades e seguridade social da Administración Xeral. Non o digo eu. Dixo vostede. Dixo vostede, a isto hai que sumar o da luz e todo iso, dixo vostede no pleno de novembro de 2025, no que trouxo aquí unha modificación de crédito para traer e un suplemento de crédito para pagar estas partidas. A quen quere enganar? Explíquenos. Porque aquí parece que coa súa verborrea parece que o Concello isto é unha maravilla, que vai todo vento en popa. Entón, por que é incapaz de chegar a final de ano con crédito suficiente para aboar os salarios do persoal? Como vai facer este ano, de novo, no que non temos orzamentos, para chegar a final de ano nesas partidas? A mellor ten sorte e lle volven a aprobar ou a absterse e lle volven a sair adiante. Pero se non, que vai facer vostede? Teno claro? Ten unha folla de ruta marcada xa? Non intente enganar coa súa verborrea, porque hoxe en día xa non o cree ninguén. Mire, sobre o de cobrar, creo que fomos moi claros. Ou sobre a nosa postura do aparcadoiro. E recoñecemos que a idea dun aparcadoiro regulado para a non veciñanza pode ter moito sentido. Así o dixemos sempre que tivemos oportunidade. Fomos moi claros. Moi claros. Igual na súa bancada hai unha falta de entendemento, pero nós fomos moi claros, o dixemos unha e outra vez neste pleno. Pero unha cousa é a idea inicial e outra cousa é a execución. Vale? E con iso non estamos de acordo, nin coa execución que fixo vostede, nin tampouco coa tramitación que fixo da ordenanza do pago, non? Como vimos manifestando. Non? Nós non cremos nun modelo de pago cando non se xustifica a súa necesidade ou non se analizan os efectos secundarios, que foi o que dixemos cando trouxeron esta ordenanza a pleno. Foi o que dixemos. E seguimos dicindo exactamente o mesmo. Non se trata só de que haxa un aparcadoiro de pago ou non.
Se trata tamén de facer cumprir as normas, non? De saber como van facer vostedes para evitar o estacionamento irregular, como van, ou se van a incrementar ou non as sancións. Dicía daquela que hai moita xente que agora, hoxe en día, aparca mal porque lle compensa, ven a pasar o día da praia e lle compensa a pagar sabendo que vai ter unha sanción baixa para os prezos actuais, prefire pagar a ter que andar dando voltas. Co conseguinte problema que supón para a veciñanza de Cabanas que perde unha praza de aparcadoiro. Non? Hai xente que prefire. E é un problema que temos que solucionar. Dicíamos que para poñer en marcha un aparcadoiro de pago había que ter analizado, porque así o pensa o BNG. O BNG pensa nun modelo de concello no que a mobilidade vaya máis alá. E dixémolo tamén aquí. Cal vai ser o efecto de poñer un aparcadoiro de pago no resto da contorna? Analizaron? Non. E nos pedímolo. Entón, non veña aquí a manipular, que el BNG dice, el BNG hace, que xa sei que nos ten moito cariño, xa yo digo de novo, ten unha obsesión co BNG, non? Pero non poña na nosa boca palabras que non dicimos. Porque o noso posicionamento é claro e meridiano. Dicía vostede que non lle cambia a vida os ingresos do aparcadoiro, e aí coincido tamén co portavoz da candidatura veciñal, non o sabemos. Porque non sabemos cantos ingresou ou se deixou de ingresar. Non sabemos cantos gastos hai, porque no expediente do pleno non está. Entón, nós non podemos opinar sobre iso. Non sabemos se é moito, se é pouco, se aforran moito porque poñen un alcalde a atender o telefonillo, non temos nin idea. Explíqueo. Explico. Nunha desas publicacións que fai diarias nas redes sociais, poña os ingresos reais do aparcadoiro. Para min é moito máis valioso como información que dicir que solicitan a subvención dos socorristas que valgame Dios. Se non lla dan, terían un problema, porque se as dan a todo o mundo. Tamén sería, o luxo sería que a perderan, que vista a capacidade do goberno non me extrañaría, non? Den as contas do aparcadoiro, que a xente poida opinar, que a xente poida ter información veraz, transparencia, chámase. Xa sabemos que non lle gusta moito, non? Que vimos aquí a un pleno con información sesgada, non? Porque non nos dan acceso a todos os expedientes correspondentes. Entón, iso, creo que fomos moi claros, sempre, fomos claros cando se falou da ordenanza, fomos claros cando vostedes trouxeron aquí os modificativos de crédito para solucionar os seus problemas e somos claros hoxe. Entón, quen queira saber o que di o BNG non ten máis que ver un pleno que, por sorte, desde o noso mandato, que tamén é unha herdanza do mandato anterior, grábanse e quedan aí para que todo o mundo os poida escoitar, porque senón, se atenden a vostede, desde logo, o que terían serían as famosas fake news. Grazas. Señor Pesardeña. Sí, moitas grazas. Non nos responda nada, como sempre. O que lle importa, pois, é tinta de lura e que non se vexa o problema. A ver, señor alcalde, eu, sinceramente, ter que ir ao dicionario da Real Academia Española para explicarlle que un auto, non sei, os concelleiros xa non se avergonzan de nada, pero, bueno, polo menos estas cousas hai que facelas. Auto, en dereito, segunda acepción. Segunda, non primeira, segunda. Resolución judicial motivada que decide cuestiones secundarias, previas, incidentales ou de ejecución. Resolución judicial, polo tanto, é unha orde xudicial. Di vostede, claro, que non decide que ainda falta unha sentencia, que non sei que. Home, parecelle pouco que lle pare o cobro do aparcamento? Parecelle pouco? Iso dá a talla do que respecta vostede as decisións e as ordes xudiciais neste caso. Di bastante de vostede. Acaba de explicalo aquí perfectamente outra vez e con total autosuficiencia, soberbia, con todo. Vostede sabe o que está facendo aquí hoxe, porque isto vai acabar nun xulgado, sábeo. Xa está. Porque vostede sabe que tamén está a Fiscalía presentada, non? Sábeo. Sabe o porqué, non? Pois eu non andaría xogando con estas cousas, como xoga vostede. Mire,
Non sei se foi vostede, porque aínda non me explicou quen deu a orde de iniciar o cobro, aínda non mo dixo. Só vimos unha publicación na páxina web. Preguntamos outra vez a ver se nos di quen deu a orde de iniciar o cobro. Non sabemos quen foi. Foi unha persoa absolutamente anónima. Pero agora ven resultando que unha orde xudicial non se publica na páxina web do Concello nin nas redes sociais do Concello para informar á cidadanía, aos concelleiros, ao persoal municipal e a todo o mundo en xeral. Iso non se publica. Aí temos a dobre vara de medir que ten vostede. Publica unha orde anónima e non publica unha orde do Xulgado Contencioso Administrativo número 1 de Ferrol que afecta a veciñanza, a persoas visitantes, a todo o mundo. A esta corporación, a efectos de control político. Iso non o publica, verdade? Aí vemos a súa dobre vara de medir. E onde se cree vostede e onde cree que están os demais. O que expresou na prensa enténdese ou sobreenténdese por contexto. Non nos remende que indo fai peor. Agora di que é a longo prazo, pero na prensa dixo a medio prazo tamén. En serio, é capaz de xogar hasta este nivel? Ou señal, con que versión de vostede nos temos que quedar? Coa do nota de prensa ou coa que está dando xe aquí no pleno? Gustaríanos sabelo. Aclarado que o auto, non nos queda máis remedio que informar, porque iso sí que podemos facer, e preguntarlle que opina sobre, pois, dúas opinións xurídicas, porque, evidentemente, está no expediente e nos podemos lle preguntar a súa opinión sobre estas dúas opinións xurídicas que son relevantes. Un é a da Avogacía do Estado, que é o preludio de que, de que acabase suspendido cautelarmente o cobro, e di que, a juicio de quen suscribe, procedía a haber sometido a audiencia pública el procedimiento de aprobación de la ordenanza fiscal. Usted aquí acaba de dicir outra cousa. Y que además la misma vulnera los principios de reserva de ley y principio de igualdad y que cabe interponer recurso de contencioso administrativo frente al citado acuerdo del Concello de Cabanas, un acordo que se tomou nesta legislatura o 28 de maio, concretamente de 2025, vostede gobernando, reinando non sei, pero gobernando sí. Neste caso, pois, esta é unha opinión, non? Xurídica respetable, a que sí? Non leu o expediente, verdade? Pero esa cousa que di que, que lle parece moi ben que o xulgado parecelle moi ben que o xulgado ditase a suspensión, parar o cobro, que xa é bastante, que lle parece ben, non sei, antes non sei por que non o parou vostede antes, porque se lle pode ocurrir, porque vostede ten suficiente inteligencia como parar as cousas antes, e non o fixo. A pesar de haber alegacións en riba da mesa, a pesar de haber preguntas en riba da mesa, a pesar de haber moitas cousas en riba da mesa, pero que opinión lle merece este parágrafo do auto da orde xudicial que paraliza o cobro do que é o prazo público de aparcamento? A ver que lle parece. En el caso de entrar en vigor el prezo público, a ordenanza, el prezo público que sexa, en caso de estimarse la demanda, se generaría un deber de reintegro de lo indebidamente cobrado, que afectaría al normal funcionamiento de las instituciones, así como la eventual participación de todos los afectados en este procedimiento. Supoño que estará de acordo con este parágrafo, que di, sencillamente, que iniciou o cobro sen entrar en vigor. Supoño que estará de acordo con isto. Vostede informou ao persoal municipal deste parágrafo, concretamente? Informou a todo o mundo? Sabe das consecuencias disto? Cal é a súa opinión sobre isto? Tamén está de acordo? Porque parece ser que nos xulgados deben de facer recomendaciones, pero isto é unha orde xudicial,
déalle o valor que ten e respete as decisións xudiciais, que é o que lle volvemos a exixir novamente aquí no Pleno, que parece que non respeta nada. Volve a dar a impresión de que vostede non respeta nada. E, home, non respetamos isto, como respetamos que tamén agora o asunto estea no Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, que nos parece moi ben, estea ali. Respondo o que lle preguntamos. Orde de cobro. Instruccións de suspensión. Non existen no expediente. Ingresos. Gastos. Non respondeu a nada. Que ven aquí a pasar o tempo. Moitas grazas. Mire, xa lle estiven respondendo bastante das preguntas, entre elas, por exemplo, a de a instrucción de entrada en vigor, pero bueno, non o quere entender. Foi vostede moi insistente na súa intervención co de informar ao personal municipal. Non sei se vostede nota algún empregado deste concello pois que non fora informado e bote de menos unha charla ou documento que lle informe, pero evidentemente neste concello as áreas que están involucradas con este asunto están plenamente informadas e non me consta que haxa ninguén que sea alleo que este relacionado con este asunto, evidentemente. Departamentos que non teñen nada que ver con isto, non sei, como servicios sociais, pois non, pues, permítame que non me reúna con eles para falar deste tema, porque evidentemente non é o asunto que lles toca, por lo menos directamente que soubamos, por lo tanto non ten sentido. Pero a xente que traballa con isto está perfectamente informada, por suposto que sí. Por lo tanto, extrañame ese esforzo seu por dar a sensación de que no Concello non están os empregados e empregadas públicas informados. Claro que o están, por suposto que o están e por suposto que coñecen pois a situación da cal novamente vostede pois agradezolle a lectura do dicionario. Vostede chegou a dicir que era unha orde xudicial. Ben, se é unha orde xudicial, porque anda preguntando na primeira quenda de intervención se a vamos a acatar ou non. Se xa é unha orde, xa tería vostede respondido. Non é opcional a medida cautelar. Se é unha resolución, se é unha orden xudicial, como vostede mesmamente dixo, xa hai que acatala, non é opcional ou non facer ou non esa medida cautelar. Por lo tanto, non xogue coas palabras, xa lle estou dicindo que sí, que nos encantados e parecenos ben unha medida cautelar como sentido común á espera de que se emita a sentenza. Porque vostede pode ler aí todos os parágrafos que queira, a acusación, neste caso do procedemento tamén, pois que é a lectura, pero falta o ditame do xuiz, o veredicto final, que é o que conta. É o que hoxe en día non hai. E o veredicto do xuiz, salvo que vostede xa o teña aí no seu ordenador, aínda ninguén o sabe. E pode ser que sí e pode ser que non. E pode ser que non parcial ou pode ser que non total. Entón, vamos a aplicar un pouquiño de prudencia e vamos a esperar a que o xuiz ou xuiza emita o seu veredicto final. Mentres tanto, a única orde, resolución, auto e demais que vostede ten aí, o único que indica é que teñamos a medida cautelar, xa o indica o término, de esperar a ter a resolución. E así o vamos facer, e como digo, a nos parecenos ben nun principio de prudencia, pero non poñan a venda antes que a herida, porque igual hai que retirar a venda sen ter a herida incluso, que ese é o asunto. En canto ás redes sociales, o que se publicou foi a nota informativa informando do comezo do sistema, do arrancado e demais, pero non foi publicado máis que unha nota informando, e parecenos ben, evidentemente, informar a veciñanza que cando fora ali, pois levara, evidentemente, toda a información. A tiña que saber igualmente polos cartéis que habían situados pois nas entradas e demais, que, seguindo os preceptos legais, tiñan que estar ubicados, e así os tiveron. Nese día, ata entón, estaban completamente tapados para non dar confusión ao error, ata a entrada en vigor. No tocante
do BNG, mire, eu agradezco que lea en novembro, que non existe crédito. A ben. O que pasa que, claro, o di vostede así, novamente xoga vostede un poquinho coas palabras, se o sabe, porque non existe crédito, non existe crédito, claro. Nas partidas que queríamos meter máis diñeiro, non había crédito suficiente, eso é evidente. Pero levamos incluso 2 procedementos. E nun deles, esas partidas nas cales non había crédito, metíamoslle máis diñeiro e ese diñeiro saía de ingresos maiores recadados polo Concello do que o Concello tiña previsto. É dicir, o Concello recaudou máis diñeiro do que preveía e ese extra era metido nestas partidas, nas que facía falta máis cartos. Polo tanto, que o Concello ingrese máis e eses cartos vayan a partidas onde fai falta, non existe un endebedamento, non existe unha falta de diñeiro, non quedan as cousas sen pagar. E, polo tanto, eu prégolle que, por favor, deixe de xogar coas palabras intentando confundir, porque non é así. Tomo nota igualmente do que din vostedes de estar a favor do aparcadoiro. Estou convencido de que no futuro volveremos a esta cuestión máis adiante. Non me explaio moito máis, porque tamén temos nun segundo punto moi relacionado, que é a moción sobre precisamente esta medida cautelar do aparcadoiro que presenta o Grupo Socialista e, polo tanto, continuamos no seguinte punto do orde do día, xa que están relacionados. Segundo punto, debate e votación da moción do Grupo Municipal PSOE sobre a suspensión cautelar da aplicación do prezo público do aparcadoiro e revisión da súa legalidade. Imos ter que votar a urxencia, salvo que queira facer unha intervención antes, votamos a urxencia e logo lee a moción, se lle parece. Vale. Votos a favor da urxencia, por unanimidade. Por favor, expoña a moción. Neste caso vai a expoñer o señor Romero. Bo día a todos. Señor alcalde, vamos presentar unha moción, pero antes quería fazer unha breve exposición de por que presentamos esa moción. Hoxe non estamos a falar aquí dun aparcadoiro como se fora un parquímetro. En realidade, vimos a falar de como se goberna. Se con legalidade, de cabeza e prudencia, ou a base de presas e improvisación, como parece que o que está dicindo vostede, pois que é así. Aquí hai unha realidade incómoda. Incómoda para vostedes, para o Partido Popular, o que goberna, que son empeñados en decir que os problemas os creou a oposición. Todos os problemas veñen de que nós, cando gobernábamos, non fomos capaces de sacar un proxecto adiante. Bueno, pois mire, a realidade é que os problemas, sobre todo o problema deste aparcadoiro, creo non vostede, señor alcalde. Vostede e o seu goberno. Porque unha cousa é aprobar unha ordenanza e outra cousa moi distinta é poñela en funcionamento. Poñela en marcha mal, cunha tramitación e unha publicidade eficientes. E o máis grave aínda, desoíndo un informe de secretaría que estaba precisamente para evitar que vostede acabase onde acabou, que foi nos xulgados. E non só con unha demanda, sino que, ademais, a propia Avogacía do Estado encontra motivos máis que suficientes para interpoñer o seu propio recurso contencioso administrativo, tendo outras opcións. E cando unha administración entra en pleitos... Mire, pero por unha cuestión de orde, Non pode facer esa intervención que está usted facendo na quenda de intervencións, que para iso a temos, e agora ler a moción. Non, pero mire, eu estou explicando por que presentamos a moción. Si eu quero Claro, xa votamos a urxencia, xa está explicado. Agora o que teria que facer é ler a moción e logo na quenda de intervencións digo que vostede lle parezca. Moi ben.
non rabe, que ya leo en íntegra. Moción de urxencia do Grupo Municipal Partido Socialista, PSOE, para a suspensión cautelar da aplicación do prezo público do aparcadoiro da Praia da Magdalena e a revisión da súa legalidade. Punto 2 do orde do día. Exposición de motivos. No pleno no que se someteu a votación a ordenanza reguladora do precio público do aparcadoiro da Praia da Magdalena, o Grupo Socialista optou pola abstención, facilitando a súa aprobación como marco normativo susceptible de mellora e control, coa finalidade de dotar o Concello dun instrumento para ordear un servizo de alta afluencia estacional. Esta abstención non equivalía, nin política nin xurídicamente, a avalar unha posta en marcha irregular, nin a convalidar actuacións contrarias á legalidade. A responsabilidade da tramitación correcta, a publicidade, a entrada en vigor e, especialmente, a execución material do cobro e do funcionamento do servizo corresponde única e exclusivamente ao Goberno municipal, encabezado polo alcalde e polo Partido Popular, como órgano que dirixe a administración municipal e adopta actos de xestión e execución. O Pleno aproba o marco, pero a aplicación efectiva é o respecto estricto aos trámites e prazos O Pleno aproba o marco, pero a aplicación efectiva e o respecto estricto aos trámites e prazos obriga ao Goberno. Por iso, o Grupo Socialista non aprobou nin avala a forma no que o Goberno municipal impulsou a posta en funcionamento do aparcadoiro, na medida en que existen indicios e controversia xudicial sobre a. Unha incorrecta tramitación e ou publicidade da ordenanza da súa efectiva entrada en vigor. B. O inicio do cobro antes da finalización do período de exposición pública. E C. A falta de corrección das cuestións de legalidade advertidas no informe de Secretaría que o Goberno municipal tería desoído. Ademais, a configuración e a aplicación práctica do prezo público foi cuestionada por non axustarse plenamente á legalidade, ao introducir un trato diferenciado no cobro que pode vulnerar o principio de igualdade na aplicación de precios públicos que exixe máxima seguridade xurídica e proporcionalidade conforme ao texto refundido da Lei de Regulación de Haciendas Locais, artículos 41 a 47 e 127. Consta igualmente a existencia de procedimentos contenciosos administrativos xa iniciados nos que o expediente administrativo foi achegado e forma parte da documentación abertos precisamente polas deficiencias descritas, tramitación, publicidade e vulneración do principio de igualdade, o que incrementa o risco de recaudarse o cobro na tempada na que estamos, se produzan perxuicios para a ciudadanía e para o Concello, que aí va de que devolver ingresos, custas xudiciais e responsabilidades. En consecuencia, en o exercicio da función de control e fiscalización do Pleno, artículo 22 da Lei de Bases de Réximen Local, o Grupo Municipal Socialista promove esta moción non para rectificar a súa abstención, senón para impedir que o Goberno do Partido Popular consolide unha aplicación presuntamente irregular, exixindo a suspensión cautelar da aplicación do precio público ata que se revise a súa legalidade e se garanta o cumprimento estricto dos requisitos de tramitación, publicidade e respecto ao principio de igualdade. Fundamentos xurídicos. Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora de bases de réximen local, competencia e función de control do Pleno, artículo 22, Pleno extraordinario, artículo 46.2.a,
e dereito de información dos concelleiros, artículo 77. Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, o Reglamento de Funcionamento, réxime de sesións, urxencias e control, artigo 78 e seguintes. Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se regulan o réxime dos precios públicos, artigos 41 a 47 e 127. Acordo. O Pleno do Concello de Cabanas acorda instar a Alcaldía a Presidencia a dictar de inmediato as instrucións e ou resolucións necesarias para a suspensión cautelar da aplicación e cobro do prezo público do aparcadoiro da Praia de Madalena ao inicio da próxima temporada, mantendo dita suspensión ata que se complete a revisión da legalidade indicada no punto seguinte. Segundo, solicitar á Secretaría de Intervención a emisión con carácter preferente dun informe conxunto ou separado de revisión de legalidade da ordenanza e da súa tramitación, publicidade con análise expresa de a correcta tramitación, publicidade e entrada en vigor, e B, o axuste ao principio de igualdade na aplicación do precio público tendo en conta as observacións do informe de Secretaría e as incidencias xa postas de manifesto. Terceiro, dar conta ao Pleno, no plazo de 30 días, do resultado desa revisión e das medidas correctoras propostas, modificacións, derogacións e nova tramitación se procede, facendo constar que o expediente xa forma parte dos procedementos xudiciais en curso. E cuarto, notificar o presente acordo ás áreas municipais competentes, como a Alcaldía, Secretaría, Intervención, Tesorería e a Policía Municipal, por exemplo, para o seu cumprimento e efectos. En Cabanas, a 2 de marzo de 2026, firmado polo Grupo Municipal Socialista. Gracias, señor alcalde. Ben, agora na agenda de intervención, por favor, indique todo o que quería indicar antes. Continúe na agenda de intervención agora. Bueno, pues continuando co que estábamos a decir, pues tamén queríamos deixar claramente, bueno, estamos falando de que cando unha administración entra en pleitos e as cousas se van a correr, ao final, por moito que o queira negar, sempre é o mesmo. A nulidade, a devolución, as costas xudiciais e potencialmente responsabilidade patrimonial do Concello e de quen toma as decisións. Traducido ao idioma da xente, bueno, pode acabar pagando Cabanas, os veciños de Cabanas, pois o que o goberno municipal fixo mal. Queremos deixar claro neste grupo municipal que o PSG estuvo na aprobación de ordenanza, sí, pero que a nosa abstención non foi un cheque en blanco, nin unha carta para que fagan o que lles dé a gana. Foi permitir un marco normativo para que o servizo pudiera ser útil á cidadanía de Cabanas, útil a este concello. Foi permitir un marco para regular un servizo que nós non negamos que sexa necesario. O que non permitimos é que ese marco se execute fora da legalidade, claramente. Pode estar a falar aquí de que a culpa de que nós tiñamos un informe, que tiñamos unha serie de condicionamentos económicos, pero a realidade que vostede non contestou a moitas preguntas que lle fixeron aquí. Como, por exemplo, cal era o seu coste previsto real, seu, non o do Grupo Socialista. Cales foron os ingresos que vostede percibiu, non a previsión de ingresos do Grupo Socialista, que todos os podemos saber, pero que, además, isto non ten conta agora. O que ten conta é o que recaudou o Concello e o que gastou.
e non o quere decir. Ademais, bueno, agora temos un problema co fondo do asunto. O PP e vostede non fan máis que decir que queríamos axudar a veciñanza, que queríamos que nos manifestemos se estamos de acordo ou non estamos de acordo co cobro do parque. Pois mire, nós tamén lle vamos decir claramente. Estamos de acordo co cobro do parque, pero cun cobro dentro da legalidade. Nós estamos de acordo cunha xestión adecuada da mobilidade no Concello. E somos conscientes, moi conscientes, de que neste verán, nos veráns, a mobilidade en Cabanas se dificulta moito. E que hai que poñer un coto e hai que ordeala de alguma maneira. O que non estamos de acordo é en poñer en funcionamento normas de maneira ilegal, claramente ilegal. Tampouco estamos de acordo en romper o principio de igualdade, porque, ademais, teño que dicirlle unha cousa, que o máis triste é que hai alternativas legais para non incumprir ese requisito que claramente di a lei. E polo que o teñen no xulgado, que no xulgado realmente o teñen por dúas cousas moi sencillas. Por non respetar os plazos que tiña que cumplir, e o segundo, por non respetar a norma, pois a legalidade vixente. Os prezos públicos teñen que ser iguais para todos. Vostede podía facer 1000 historias a través de bonificacións, a través de cuestións relacionadas coa mobilidade. Os veciños non tiñan por que verse perjudicados por este aparcamento. Pero decidiron facelo así e agora temos que soportar as consecuencias. O máis importante é que vostede se digne a recoñecer o error. E que faga tamén por poñerlle un freo a isto e por corrixir. Se que, además, sería moi honesto. Bueno, pois esta norma, efectivamente, ten un error. E hai procedimentos xudiciais en marcha. Pero miren, señores, vamos a revisar a normativa e, como efectivamente parece que hai un error, pois vamos dar conta, vamos facer unha nova ordenanza, vamos a rectificar os erros que temos. E aquí paz e despois gloria. Antes das propias resolucións xudiciais que obliguen. Porque, ao final, vostede está a falar aí de que xa veremos o que digan as resolucións xudiciais, xa veremos a quen lle dan a razón, pode ser favorable, pode ser contraria. Bueno, eu tampouco quero falar de temas xurídicos aquí, porque hoxe toca política, pero mire, os xulgados non son moi proclives a dictar medidas cautelares cando non ven que pode haber unha realidade contraria á lei. Cando se dictan medidas cautelares é porque hai unhas razóns determinadas para non famos simplemente porque, bueno, vamos paralizar este tema por sí. Non. Estúdiase o tema, ben decía aquí o voceiro do grupo mixto que vostedes non se personaron na vista de medidas cautelares. Supoño que non tiñan nada que decir, pero realmente, cando se toma unha decisión deste tipo, se toma porque hai fundamentos, non se toman á lixeira. Entón, bueno, pois o propósito desta moción non é outra cousa que ese tema, poñer freo e volver á legalidade. O temos moi fácil. Facémoslle un servicio á cidadanía, á veciñanza, poñendo as cousas no seu sitio, recoñecendo que houve un erro e poñendo as cousas no seu sitio. Non hai outra cousa. Dende o meu punto de vista, ademais, déxese de botarlle a culpa aos demais, se un erro non ten o que non fai cousas, mire, hasta lle vou decir que traballa e todo, mire,
Un erro non o ten o que non fai cousas. Entón recoñeza e deixese de botar a merda aos demais. Unha realidade. Moitas gracias, señor alcalde. Do BNG intervén o señor Varela. Adiante, por favor. Sí, moitas grazas. Eu brevemente, dicir que deste pleno me gustaría ou esperaba escoitar algunha información adicional, non o de sempre, non? Excusas, máis excusas. Teñen a oportunidade de facelo, aínda están a tempo porque temos varios puntos sobre a mesma temática. Nos reclamamos que o fagan, corrixan o que teñan que corrixir e adopten as medidas que teñen que admitir, o sea, que teñen que facer para facelas. Sobre a proposta en concreto, por dicir que estamos de acordo. Tamén o día así o xulgado, polo tanto, nada máis. Señor Pérez Sardiña. Sí. Pois un pouco entendendo que a proposta está formulada, entra no que é a cuestión política, xa non tanto do ámbito xudicial. Claro, o pleno ten que dicir de alguma maneira que sí que acata o auto, aínda que vostede non o diga, porque non o dixo no expediente, porque a ver, cando lle digo que se estén a todo o mundo informado é porque non hai ningunha instrucción en todo o expediente relativa a trasladarlle ao persoal, aos veciños, facer unha publicación nas redes e todo iso. Non hai nada informado pola súa parte. Non existe vostede. Nós, de onde podemos desprender que hai algo ou que vostede fixo algo, non é de que, bueno, como xa é unha orde xudicial, pois xa se cumpre así, porque é así. Nos entendemos que hai que tomar medidas. Políticamente esta moción vai a acatar esa orde xudicial, a respetala e a iniciar un procedimento de revisión, que é lexítimo, efectivamente. Claro, tense que dar conta ao pleno en 30 días, evidentemente, pero nós, insistindo na cuestión informativa, tamén, se así están de acordo os concellos do Grupo Socialista, tamén entendemos que é moi importante que se lle dé a publicidade á situación, porque así como o alcalde lle deu publicidade ao inicio do cobro, tamén é lóxico que esta corporación acorde que se informe públicamente de que se dá esa paralización do cobro por orde, evidentemente, do xulgado contencioso administrativo número 1 de Ferrol e que de momento está en vigor e sen recorrer. E, polo tanto, hai un acordo do pleno e previamente hai unha orde xudicial sobre este asunto. Entón, isto entendemos que hai que publicar unha nota municipal clara sobre a situación, que hai suspensión cautelar e habilitación, neste caso, tamén un acordo do pleno nese mesmo sentido. E que non se iniciará o cobro o día 1 de abril. É algo moi sinxelo que eu creo que tamén se debería de incluir para os efectos informativos, porque xa que o alcalde informa a apertura, pois nós tamén temos que informar do que está pasando nos nosos cidadáns e cidadás e das súas previsibles consecuencias. É unha proposta que deixo aí e que deixo a valoración do Grupo Socialista. Teñen que valorar a súa inclusión ou non. Non sei se quere vostede, sobre todo de cara. Claro, que o diga exactamente como quere vostede que conste. Sí. Bueno, sería informar á cidadanía mediante a través da publicación dunha nota municipal clara, tanto na web como nas redes municipais, sobre a situación relativa á suspensión cautelar emitida polo xulgado contencioso administrativo número 1 único de Ferrol e polo presente acordo do pleno.
E, polo tanto, entendo que acepta. Vale, queda modificado entonces con 5 puntos. Primeiro, instar a alcaldía. O segundo, solicitar a secretaria de intervención. Terceiro, dar conta ao pleno. Cuarto, notificar as áreas municipais competentes. E quinto, informar a ciudadanía a través da publicación sobre a situación da medida cautelar, así como o acordo de moción da presente moción. Finalizou a intervención. Ben, moitas grazas. Sí, a ver, é certo que vostedes explicaron xa na súa intervención pre-moción e pos-moción, xa explicou que era unha moción máis un ámbito político que xudicial, porque, lóxicamente, eu viña a indicarlle pois que se fora con un ámbito xudicial ou de toma en consideración, pois había unha desconexión pola súa parte coa realidade, porque vostedes con esta moción para a suspensión do aparcadoiro xa é unha cousa, como vostedes indicaron, que está decretada nos procedementos e, polo tanto, pois carece de importancia, máis alá dos tintes políticos, pero no ámbito xudicial, carece de importancia o resultado desta votación toda vez que xa está decretado e que, en todo caso, bueno, sí que é certo que ademais o dixeron que amosa que o que queren aquí expoñer é de cara á galería o asunto. En todo caso, como nos xa manifestamos, nos aplicamos o principio de prudencia e de respeto aos procedementos abertos e ante o cal volvemos a reiterar unha nova vez que estamos a favor, con independencia de que xa fora así, da suspensión cautelar que permite pausar temporalmente isto ata que os procedementos xudiciais sexan resoltos pois nun criterio, como digo, de prudencia. En todo caso, si que queremos recordar que unha vez pechado este asunto e que poden decretar, volvo a insistir, bueno, hai que volver a repetilo, poden decretar que todo fose feito perfectamente, o aparcadoiro a medio ou largo plazo, en función de onde quera establecer cada un o límite temporal, volverá a funcionar e continuará o seu servizo, permitindo mellorar os servizos e infraestructuras que os veciños e turistas usan na zona. E isto, en todo caso, non está en dúbida que é así. Nós tampouco temos problema ningún en solicitar cantos informes sexan necesarios ao Departamento Legal do Concello, pero igualmente, vostedes teñen que saber que xa todos os informes necesarios para este expediente obran no propio expediente e que xa foron remitidos neste caso, o xulgado. É dicir, o expediente foi remitido cando o xulgado o solicitou e se o xulgado solicitara algunha documentación que lle faltara, pois evidentemente sería remitida tamén. Non foi así. O xulgado non solicitou nada máis. Polo tanto, vostedes falan de solicitar ao Departamento de Secretaría de Intervención pois máis informes, eu non teño problema, eu encantado. Pero, xa lles digo, os informes necesarios atópanse no expediente, tanto cando foi da comisión, como cando foi do pleno, como cando foi da remisión ao xulgado. En tanto, no punto 3, de dar conta ao pleno da revisión e das medidas correctoras, insisto outra vez, porque é que en 30 días o xulgado non vai a remitir ningún tipo de nova sobre este asunto, non vai haber ningún tipo de novidade no caso, e, polo tanto, pois, se cabe, non hai ningunha medida correctora que aplicar aínda. Que podemos actuar e aprobar, como vostede indicaba, unha nova tramitación dun novo expediente? Bueno, eu coido que o máis sensato é esperar a que o xulgado emita o seu parecer, toda vez que, insisto, pode indicar que estaba todo ben feito, tamén pode indicar que non. Yo compro tamén eu a vostede, pode indicar que sí, pode indicar que non. Pero poñernos nos agora a tramitar de cero un novo procedemento, bueno, eu optaría por un principio de esperar a que emita se está todo ben, se non está todo ben, e se non estivese todo ben, cal é o punto concreto a modificar, antes que empezar de cero unha nova modificación. En todo caso, a nós, como digo, maioritariamente estamos a favor tamén de publicalo. Xa o tiñamos pensado facer, evidentemente, porque hai que informar a xente de que poderá entrar, evidentemente, sen pagar, que hai algún que é capaz de ir ao caixeiro e que este apagado. Entón, evidentemente, pola nosa parte, pois imos incluso votar a favor, de acordo?
procedemos á votación, porque ademais ainda queda un terceiro punto sobre este asunto na orde do día. Podemos darlle votos a favor, por unanimidade. Vale, pois pasamos ao seguinte, que sería a información da Alcaldía sobre procedimentos contenciosos administrativos en curso relacionados co aparcadoiro da Madalena e previsións de responsabilidade patrimonial para o Concello. Neste punto, cabe informar que o Concello ten 2 procedimentos abertos a través da subdelegación do Goberno a Coruña, como digo, e da Asociación Galega de Consumidores e Usuarios. Nestes momentos, ademais, o Concello non ten ningún custo de defensa xurídica, xa que a mesma está sendo levada a cabo pola Deputación Provincial no seu servicio de asistencia técnica, que non incurre en ningún custo para o Concello. O que si non imos facer, o volvo a repetir aquí, ningunha previsión de ningún caso hipotético futuro, porque sería adelantar acontecementos que poden non ter lugar, porque, repito, aquí aínda non está nada ditado. Polo tanto, vamos a darlle tempo e prudencia, vamos a ver o que di o procedemento e, posteriormente, pues, realizaremos os análisis, os cambios ou os procedementos que sean necesarios. Pero non vamos facer previsións porque pode quedar todo un papel mollado despois de estar facendo números e contas por un lado ou por outro. Entón, vamos a esperar, a agardar, a medida que vai avanzando, pois o iremos vendo. Repito e finalizo 2 procedementos contenciosos. Señor Romero, señora Rodríguez. Caso, vai contestar o señor Romero. Señor Romero, por favor. Bueno, seguimos co tema deste aparcadoiro que tanto traballo lle deu. Realmente deulle traballo, pero a culpa é do Partido Socialista, que fixo, é máis do Bloque, que fixemos aí un proxecto que non valía nada e que non fomos capaces de sacar adiante, non? Bueno, sobre este tema, eu basicamente é redundar sobre a historia do que estamos falando. Pero a realidade é que vostede todavía non é capaz de respostar a ningunha sola das preguntas que se están facendo aquí. E dígolle eu, quen adoptou, foi o responsable de adoptar esa decisión, a decisión de poñer en marcha o cobro do aparcadoiro, en que data exacta deu a orden ou instrucción para facelo? Existe algún tipo de decreto, resolución, algunha instrucción ou acta interna que acredite esa cuestión? Vostede fala sempre de que cumpliu os prazos. Pode acreditalo? Pode acreditar de algunha maneira vostede que non iniciou o cobro antes de finalizar a exposición pública e que non iniciou o cobro antes de a entrada en vigor plena e conforme ao dereito da ordenanza municipal? Porque vostede fala... Gústalle decir que nos falamos de vaguedades e de cousas que non teñen moito sentido, pero vostede non dá resposta a nada. Non entendo por que non é capaz de dar respostas concretas e claras. Sobre todo, non para nós, sobre todo para a cidadanía, para quen poida estar vendo este pleno, que é o que lle interesa. Saber que está pasando aquí. Porque todo parece que vai con unha balsa de aceite, pero a realidade non é. Os xulgados non entran, o sea, os concellos non entran nun xulgado porque as cousas vayan de maravilla. Vostede tivo enriba da mesa un informe de secretaría que advertía das cuestións de legalidade desta ordenanza. A mellor acórdase de cales eran as advertencias concretas que lle dicía ese informe. Por que non tomou nota delas e por que non pideu
unha revisión do que se iba a presentar ao pleno, porque non revisou a ordenanza antes de tendo un informe pois, que advertía desas posibilidades. Porque non incorporou esas correccións. Entendeu que colaba igual, que valía igual, e que era fácil decirlle aos veciños vostedes non van a pagar impostos porque o digo eu. Non, aos veciños hai que contarlle a verdade. Se lles pode beneficiar, se lles pode bonificar, se lles pode facer cousas que evidentemente temos que facer, porque isto non é para ter un... O parking, a idea do parking non era ou non é para ter un sistema de recadación, sino, vale, para outras cousas. Si vostede tivo en conta esos informes que falaban de deficiencias, fixo algo para subsanalas? Ao pleno entendo que non lle deu conta, pero vostede pola súa conta fixo algo para subsanar esos erros? Gustaríanos que nos explicara, pero que nos explicara correctamente, o sea, e concretamente, porque palabras vagas sí que conta vostede. E remitirse a plenos do 2022 é moi fácil. O que ten é que respostar concretamente o que se lle pregunta. E se non fixo esas rectificacións, cal era a base xurídica na que se fundamentaba a alcaldía para xustificar este trato diferenciado no cobro, por exemplo? En que se fundamentaba? Cales eran os informes xurídicos que tiña vostede que podían contradecir o informe da señora secretaria? Ten algún informe xurídico, algún específico que lle dixera que o establecimento dos precios públicos da maneira que se estableceron cumplían coa legalidade, non eran contrarios á lei, que tiña vostede razón e non os que lle decían perdón, en concreto a secretaria, que lle decía que non se estaba axustando a lei. Entón, isto agora nos trae a uns procedimentos xudiciais que poden, aí vostede fala ben, poden ou non perxudicar ao Concello e, por ende, á veciñanza. Ten algún tipo de estrategia procesal para iso? Que pensa facer o Concello para afrontar estes procedimentos xudiciais? Ten algún tipo de informe sobre a viabilidade do parking na situación na que está? A situación que temos agora? Porque aquí naide sabe, parece que todos os grupos municipais están falando e nadie ten coñecemento de o que se ingresa, o que se gasta, se é viable o aparcamento ou non, se está ben xestionado ou non. Que o verano pasado encontrei moitas colas ali, moita xente queixándose. Ningunha supervisión, naide que o atenda. Non sei. Sobre o impacto real, un impacto económico. O señor alcalde cánsase decir que o noso estudio do 2022 xa recoñecían os ingresos e tal, e que lle cobrábamos á cidadanía 12 euros por día, decía vostede. 12 horas por día, que equivalían a 12 euros, non? Me parece que salía así. E que no seu plan, ao final, o coste para o usuario eran 5 euros. Entonces, sí que haberá un plan, un proxecto, un estudo de viabilidade, e sí que haberá unhas contas, non? Que a mellor nos podía ilustrar con elas. A mellor nos podía ilustrar con elas. Cal é o importe total recadado? A canto ascenderon os gastos de xestión?
houbo queixas dos cidadáns, dos usuarios do parking, algunha queixa registrada, algunha información de todo este tipo de cousas. Ten a alcaldía está contemplando algún escenario para o caso de que as cousas non saían como vostede pensa, que lle dean a razón os xuzgados e que entón o Concello teña que devolver os ingresos ou teña que devolver, teña que pagar costas ou indemnizar por danos e prexuicios a quen teña que indemnizar. Ten algo previsto para isto? Ou dentro dese criterio de prudencia que vostede fala, ten vamos a esperar a ver, e despois volvemos a correr e a improvisar a ver despois para ver como salimos adiante para interpretar esa sentencia que veña nesos procedimentos, se non nos gusta o contido. Pero eso tamén hai que planificalo. Entón, bueno, vostede cánsase de decir que nós utilizamos aquí este pleno. Nos acaba de dicir vostede moi ben, que vimos aquí que nos compren a nosa versión, para que nos escoiten. Non, mire, nos vimos aquí porque vostede non conta o que ten que contar, porque vostede non dá contas de cal é o funcionamento do parque. Non dá contas de por que estamos metidos como concello neste lío. Non dá contas de que está a suceder. Eleva todo o pleno dicindo que nos contradecimos uns a outros, que no 2022, que xa era un proxecto que non podemos sacar nós e que vostedes sacaron ese proxecto rapidamente, pero claro, rapidamente, pero como estamos? Estamos sacando rapidamente un proxecto que nos leva aos xuzgados, nin máis nin menos. Que vai pasar se o Concello é condeado? Existe unha responsabilidade patrimonial, non só do Concello, sino de quen tomou tamén as decisións en nome do Concello. Porque aquí falamos do goberno municipal, pero en realidade todos sabemos quen é o goberno municipal, é vostede. De feito, no próximo punto de orde do día vai se ver moi claro que pouco goberno hai. Hai un señor aquí que fala moi ben, pero claro, o problema é que fala moi ben, pero concreto, nada. E hai que tomarse as cousas como son. A xente, cando escoita un pleno, ou cando nos escoita falar a nós, quere saber como están as cousas. Non lle interesa nada, ni siquiera a pelexa política que poidamos ter. Lle interesa que lle conten como está o seu concello de verdade. E que lle conten cales son os problemas que hai e cal é o proxecto do goberno para salir dos problemas que ten. E tanto o digo por estos que nos traen aquí a pleno, como poide decir para calqueira que surxa no día a día. Xa non falo de proxecto político, porque vostede non ten proxecto político, é imposible. Non se pode gobernar 3 anos sin presupostos e ter un proxecto político. Está intentando sobrevivir económicamente como pode, pero proxecto político ningún. Ahora, tampouco lle explica aos veciños que está a facer. Non nos explica a nós, lle vai explicar aos veciños. Explica o que quere. É lícito? Bueno, sí, yo compro, é lícito. Pero non nos quera facer tontos aos demais tampouco. Prácticamente nos está dicindo aquí que vimos aquí a tocarlle a moral. E nós non lle vimos a tocar a moral. Nós lle vimos a pedir que dea contas das cousas que están a pasar. E tomámonos o noso traballo moi en serio, Dende logo. Non estamos aquí para pasar o tempo. Para pasar o tempo, eu seguramente estaría en outro sitio.
porque ainda que me cae moi ben a xente que hai aquí, pero estaría en outro sitio. E, dende logo, teño bastante chollo e non para estar perdendo aquí o tempo. Entón, non nos poñan aquí de falabaratos, porque non somos falabaratos. Non nos poñan aquí de que non sabemos de que falamos, porque sabemos perfectamente que falamos. Que vostede non está de acordo con o noso punto de vista, evidentemente. Non estamos aquí para estar de acordo, nin vostede nin eu. Pero fálenos de datos concretos. Estamos aquí por unha cuestión de transparencia, por unha cuestión de control, de que está pasando. Con un tema que preocupa aos veciños, porque a mellor os veciños van pola rúa e non saben que aquí o Concello está metido en unha aldea xudicial por culpa de poñer o parking en funcionamento de maneira irregular. Vostede a conta diso. Non fale dos demais, fale de vostede, que é o que lle estamos a preguntar. Que pensa facer con todo isto? A partir de aí, bueno, a nos gustaríanos pues eso, pues que todas estas preguntas concretas que lle facemos que sean contestadas, pero non con retórica política, con respostas claras e contundentes. Canto ingresou o Concello o ano pasado polo parking? Pois 3.000, 4.000, 5.000 ou 50.000. Dígao. Canto foi o coste? Dígao. Por que non o di? Porque ao final nos vamos a ir de aquí, vamos votar aquí a mañá e vostede non nos vai contar nada. E polo que din os compañeiros dos outros grupos, nunca canta nada. E a mí me gustaría pois ter a sensación de que o señor alcalde ten o respeto suficiente polos grupos municipais para contestar as cousas que lle preguntan. E non para darlle a volta e dicir que somos moi malos, e que somos moi feos, e que todas estas cousas. Non, contesto que lle pregunta. Nada máis, señor alcalde. Gracias. Señor Varela, non intervén, señor Presardiña? Sí. Ben, dixo, se mal me equivoco, que había 2 procedementos abertos, non? Onde Abogacía Auto da Couga se ten que informar sobre os procedementos judiciais en curso, entendemos que ten que informar do auto de medidas cautelares, non? Vostede informado do auto de medidas cautelares? Outra vez? En serio? Pero sigue xogando. Parte dispositiva, despois da parte correspondente, home, polo menos informe de que hai un acordo para acceder á medida cautelar solicitada por nun dos 2 procedementos, concretamente no da Abogacía do Estado, consistente en suspender de efectos o acto admitido, administrativo impugnado, que é a resolución do Concello de Cabanas do 28 de maio de 2025, tomada por este pleno, de aprobación na sesión ordinaria plenaria do Concello de Cabanas da ordenanza reguladora do prezo público pola prestación do servicio público no aparcamento municipal da Playa da Madalena, sen prexuízo do que se decida pois en sentenza. Non informou disto, desta orde. É sintomático. Porque vostede di que non se sabe ben o que é, pero, bueno, ao final, vese que aquí hai unha orde concreta e que vostede tampouco informou pleno disto correctamente. Escápase polos vericuetos dicindo que é un problema de 2022. Non, mire, señor alcalde, resolución de Ayuntamiento de Cabanas del 28 de maio
de 2025. Temporalmente estamos nesta legislatura, estamos no seu goberno, polo tanto, non entendemos como non nos informa de algo que sí que está no expediente. E que non seguimos en entender a súa posición nin os seus razoamentos. Ademais, claro, se non informa do autocautelar, que vai pasar co demais? É dicir, por que non informa do impacto económico? Por que non saca unha nota de prensa? É que o Concello de Cabanas vai deixar de ingresar non sei cantos cartos porque lle bloquean o Concello. Por que non saca esa nota de prensa? Pode facelo. Despois de escoitar as súas declaracións en prensa, nos gustaríanos escoitalo tamén aquí, dese tema. Ou agora xa non lle gustou o tema de bloquear? A resolución, bueno, o que é o respecto ás decisións judiciais demóstrase exercendo e informando. Por iso pregunto, se vostede non é capaz de decirlo ao pleno, como lles vai dicir aos demais, bueno, tanto aos veciños como aos servizos administrativos que existe isto? Non é capaz de dicirlo ao pleno, como lle acabo de explicar eu? Como vai facer para os demais? É que é verdade, hai cousas que son inverosímiles. Cuestionaba vostede como se houbera unha dificultade. Claro, é que a dificultade é vostede, efectivamente. Bueno, que parece que eu tiña non sei que interese, non sei que bueno, chegou a dicir antes que xa tiñan pensado informar. Xa tiñan pensado informar, pero cando? Agora é cando tiña que informar de como, en que situación se atopa o procedemento. Tampouco nos dixo que, bueno, pues hai unha notificación, efectivamente, hai unha última resolución que pasa ao Tribunal Superior de Justicia de Galicia, todos os dous expedientes, non entendemos. Iso dixo algo, tampouco dixo nada. Pois chámanos moita atención a súa posición, informativa, ou máis ben desinformativa. Que estamos? Xogando os cubiletes? Que eu non sei onde quere chegar así, pero moi lonxe non. Na publicación, eu supoño que poñerá algo disto, non? É dicir, terá que informar exclusivamente disto. Ou vai tamén poñer o que dixo no primeiro punto de que entrou en vigor. Que entrou en vigor? Se esta orde xudicial di claramente que non entrou en vigor. Eu mediríame moito no que fai, Non se estou no seu papel, mediríame moito no que fago. Que a mí xa non se me ocurriría semellante barbaridade, pero bueno, decir, aquí superáronse todos os límites. Non hai límites. E iso é grave. Por que non se presentou? Porque tamén debería de informar por que non se presentou a estas medidas cautelares o Concello. Polo que vimos, non no expediente, pero sin un decreto, o decreto de movimento da defensa xurídica é do 7 de xaneiro. As medidas cautelares están dictadas o 15 de xaneiro. Mire que xa vai mes e medio. En mes e medio xa tiña pensado informar. De que? O auto, esta orde xudicial, é do 15 de xaneiro. Cando tiña pensado informar? Non, cando chegue a data. Cando chegue a data, sí, bueno, porque se va a liar la gente. Home, mire, por favor. Cando ten pensado informar? Se hai un grupo de oposición a informar públicamente, o primeiro que se lle acorda é entrar en disquisicións persoais. Vostede non informa, señor alcalde. Vostede simplemente falta o respeto, ataca, di tonterías que non veñen ao caso, pero, sinceramente, sabe as consecuencias de todo isto para vostede? Sábeo? Eu non andaría xogando,
Intenta informar un grupo da oposición e resulta que o primeiro que fai é atacalo. E despois xa tiñamos pensado informar. Súa publicación en Facebook, que tivo que modificar, evidentemente, porque aquilo era ridículo, xa deu bastante a ver o que había sobre unha publicación que fixo pois, unha agrupación local. Claro, o que estaba esperando era que nosotros tamén entráramos no barro, pero que nós non somos de entrar no barro. A ver, que máis con vostede é moi aburrido. É sinceramente moi aburrido. Sempre vai dicir malo, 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 e despois, e malo, e máis malo. É o que vai dicir. É moi aburrido, de verdade, falar con vostede. En redes sociais, vai. Que é absurdo. Xa lle dixen antes que feitos. Por que non se presentou? E que criterio ten de actuación procesual? Porque defender que a ordenanza entrou en vigor, eu non sei, despois do primeiro auto desta orde que hai, que lle di claramente que non entrou en vigor, que vai discutir se entrou en vigor ou non. Esa vai ser a estrategia procesual. Porque eu non lle vin outra neste pleno. En serio. Despois de escoitar opinións xurídicas de diferente tema, incluso no propio expediente municipal, dixe claramente que non hai certificación de entrada en vigor. Non fai falta. Certificación de entrada en vigor, para que vostede poida decir que entrou en vigor. Vostede mesmo está entrando en contradición cos servizos administrativos municipais. Conseña cos servizos do Concello, Avogacía do Estado, xulgado, e vostede ven aquí a dicirnos con toda a cara que entrou en vigor. E onde está o papel que o di? Xa lle preguntei no primeiro punto, e chegamos ao terceiro e segue sen resposta. Porque iso sí que podemos comprobar porque está nos expedientes que nos deu acceso. Os expedientes económicos non existen. Onde están os expedientes económicos deste aparcamento? Porque, volvemos a insistir, parece que aquí non existiu un cobro. Para onde se mandaban eses cartos? Porque se vemos que non hai un expediente, podo pensar, home, pero non nos mandarían para Panamá, é que non sabemos para onde os mandaron. A esta corporación non lle consta en ningún lado que eses ingresos. Onde mandaron eses ingresos, señor alcalde? A que conta? Porque, polo menos, temos que ter unha trazabilidade de onde foron eses cartos, non? E vostede aquí non é capaz de explicar onde van, porque non presentou ningún expediente que diga habilitouse este número de conta e ingresáronse neste número de conta tantos cartos. Que non, bueno, non ten por que dar os datos completos do número de conta, evidentemente, iso faise por asteriscos e con os números XXX que xa sabemos nós cales son. Porque nós, inda que lle parece que non, ao comezo e ao remate de cada legislatura, ao comezo de cada legislatura hai que facer un arqueo e dísenos as contas, os concelleiros temos dereito a saber cales son os números de conta, que xa faltaría. Eso quero yo recordar porque é algo que ten que saber. Pero, home, quítelle a dúbida a esta corporación polo menos de que se ingresou nunha conta municipal, porque non o sabemos. Eu é para distensionar un pouco, pero, home, é que o básico, para que non nos tome o pelo, hai que facelo. É que, de verdade, dá a impresión de que non existe. E, bueno, eu non sei, é dicir, estar así e chegar ao ridículo máis absoluto. E despois ponse a discutir se está en vigor ou non está en vigor, cando son xuiz xa dixo que non entrará en vigor nun auto. E vostede segue facendo oídos xordos o que lle estou dicindo. Un xuiz di claramente no auto que non entrou en vigor. E vostedes inventan que sí, porque lles parece a vostedes, claro. Porque a súa palabra son máis listos que o xulgado, claro, que o xuiz, evidentemente. Porque o dixo a palabra do alcalde debe ser superior á palabra de Deus, á palabra do rei, bueno, a palabra de todo o mundo aquí. Entón, entrou en vigor porque dixo o alcalde. Moi ben. Pero aquí o único que ten algo por escrito, que si puxo as cousas por escrito, foi un auto xudicial, un orde xudicial que di que se entra en vigor. Se entra en vigor quere dicir que non está en vigor. Ainda non me dixo que deu a orde para que entrara en vigor, home. Dígao. Teña valentía de dicilo.
que en principio, xa o compañeiro do Grupo Socialista se dixo, a ver, quen? Eu xa entendo que os seus concelleiros non, que tampouco teñen claro o que están falando, porque evidentemente non é complicado mirar un expediente. Pero gustaríanos que nos aclarase todo iso. E, home, o discurso do supermercado aquí non funciona, Es que los outros 12 euros e nosotros 5. E, home, a ver, 2 por 1, no, xa lle faltou 4 por 3. Que sei? Ou 2 por 1, ou cousas polo estilo. A ver, no, ese que o fixo co tema das horas, efectivamente. La primeira hora gratis. Eso tamén, cuestións de supermercado. Marketing comercial. Isto é un concello, señor alcalde. Non é iníciese el cobro porque lo mando yo e yo ya está. E soy yo e estou por encima de todo o mundo. Primeiro está a lei, segundo está este pleno, e bueno, despois está vostede para aplicar o que se acorda neste pleno. Entón, nese sentido, temos serias dúbidas de que estea ben aplicado. A vista do que hai agora mesmo enriba da mesa. Hai que recoñecer que pode haber un erro bastante importante? Sí, efectivamente. A todas luces, e tal como apuntou algún compañeiro, os autos cautelares non é que sexan raros. É prácticamente menos visible que unha especie en vías de extinción, da que quedan, pois, 5 exemplares no mundo. É moi raro ver algo así. É moi raro tamén que haxa efectivamente 2 contenciosos por o mesmo asunto. Iso xa é excepcional. E, bueno, se hai algo mal feito, o deber desta corporación é corrixilo, evidentemente, e tomar as medidas pertinentes. Ten un informe de impacto económico feito? Porque neste momento é básico telo. Saber a que nos enfrontamos. Gustaríanos estar informados de cal impacto. Por iso lle pedimos os costes, bueno, o que ingresou, o que custou, todo. Nese sentido. Teríamos que ter os ingresos diarios, teríamos que ter todo iso. Cantos ingresos hai, decir, cantos usuarios poden haber afectados. Temos que saber todo iso. Por iso pedimos unha comisión especial de contas para traballar ese tema. Bueno, por outra parte, pois, cada vez máis claro o que fai falta. Moitas gracias, señor Pesadriña. Mire, a verdade é que leva vostede un rato pedindo datos porque di que non ten ningún, pero quen o diría? Porque tamén leva media hora falando sobre a situación actual, o que pasa, o que non, onde está, bueno, o que significa a medida cautelar, a especie rara que implica, que non, polo tanto, datos parece ter uns poucos, dende logo. Mire, permítame tranquilizarlle en primer momento porque sí, o diñeiro do aparcadoiro está nunha conta bancaria do Concello de Cabanas, faltaría máis, evidentemente, incluso aberta para tal fin, co cal estivo aberta e está aberta unha conta que permite pois recibir os cobros neste caso deste servizo, así foron. E no caso dos cartos, pois ao finalizar o ano, como vostede saberá, pasan a remanente automáticamente. Polo tanto, en contabilidade figuran na hucha, por entendernos do Concello neste momento, ao ter pasado pois o ano. Dos distintos informes viabilidades, estudos económicos e demais, cabe destacar novamente, isto tamén yo indico, señor Romero, a información necesaria para a tramitación deste expediente xa obraba no propio expediente cando trouxemos ao pleno. O estudo económico da zona naquel momento, os informes que se puxeron en riba da mesa para poder poñer en marcha o servizo, a documentación enviada ás distintas administracións públicas como era, pois neste caso, a DIF e a demarcación de costas, xa lle foi remitida moita documentación e obra no expediente, tanto no de maio de 2025, bueno, no 645 do 2025. Aí hai, excepto que vostede non ten que ver, porque pregunta agora por un estudo económico vamos decir, a toro pasado,
pero que o estudo económico feito antes estaba para cumplir, como ben dices, o sea, os números dese estudo o que buscaban era, efectivamente, vai haber este custo, porque vai haber esta recaudación, porque vai haber estes custos, porque vai haber estes custos indirectos, porque vai haber estes custos directos, e en función deso, o prezo a pagar é tanto o día, tanto o minuto, e incluso pois algunha exención como di o señor Pesardiña de marketing comercial de a primeira hora gratuita, que non se fixo máis que por intentar seguir atraendo xente, bueno, recados varios, xente que ven un rato ou que sexa, pois que pudese estar disfrutando de maneira gratuita do lugar. Pero o estudo está feito xa no expediente antes da súa aprobación. E o obxectivo é cumplilo, evidentemente, porque non está feito da dor, non está feito para cumplir eses números, para cumplir esa afluencia de xente, para cumplir eses metros cadrados, para cumplir os vehículos que entran no lugar. Xa falamos novamente de que sí entraban os vehículos dos que vostedes se reía, sen poñelos así, entraban así, un diante de outro. Entraban. Xa yo digo eu. Ademais, esos números son o motor deste asunto. A que vostede, señor Romero, centrome en vostede, preguntaba en tanto a estrategia, ou máis ben o proxecto político. O proxecto político pois, está presentado nas eleccións. Ese é o proxecto que todas as agrupacións presentan. É o programa electoral. E cando vai un tempo, pois un ten que mirar se está cumplindo o programa, que foi o que lle dixo a veciñanza, que era o motivo polo que se presentaba, non. Ese é o proxecto. Polo tanto, eu proxecto teño. Neste goberno temos proxecto. E vostedes tamén, todos, porque dou por feito que todos presentaron un proxecto político nas eleccións. Ese é o proxecto, ou polo menos o que debería ser unha vez que un ten a oportunidade de facer cumprimento del. E damos cumprimento del con moitos puntos que xa levamos cumplidos. Un deles, un dos máis recentes, foi a consecución do punto limpo móvil, que non ten que ver aquí, pero bueno, é unha das cousas que iba no programa e que quedou cumplida. Polo tanto, sí que hai proxecto e, polo tanto, sí que se lle dá seguimento. De acordo? A vostede igual non lle gusta ou pensa que tal. Bueno, permítame que non lle diga toda a folla de ruta que nos seguimos, evidentemente, por unha cuestión xa de estrategia, pero que non teña vostede todo o coñecemento non significa que non a haxa. E que non haxa un proxecto, que non haya unha folla de ruta. De igual maneira que me permitan tamén non dar precisamente toda a información que vostedes solicitan, porque bueno, resulta casi evidente que hai algunha persoa cercana interesada nos procedementos xudiciais e que incluso pois gustalle estar. E polo tanto que vostede que conocerá o procedimento xudicial o que non se presenta nun xuicio a decirlle o que vai facer a outra parte. Non. Ben, pois os datos públicos os falaremos nunha comisión. En calquera caso, o estudo de viabilidade foi feito. Nese documentos se recollen os vehículos, a afluencia, os días de sol, os días nubrados onde falla ou baixa afluencia, canto se ingresaba, cales eran os custos, a rotación por día, incluso a porcentaxe de vehículos residentes que podían entrar. Ese é o estudo e ese será o no que nos vamos a centrar nestes momentos. Volvo novamente a chamar a prudencia porque volvo a indicar, sí, eu non estou tan de acordo en que sexa un animal tan raro as medidas cautelares. Nun principio de prudencia está moi ben aplicado, pero xa veremos. Xa veremos posteriormente se é así ou non é así, porque bueno, cando me reafirmo en algo, por algo é, lóxicamente. E o procedemento, ademais, está representado, neste caso, o Departamento Xurídico da Deputación da Coruña, que fai a representación. Nós estamos de acordo coas medidas cautelares, xa o volvín a decir, e así o constatamos, e que nos parece ben. Non é ningunha empresa, como dixo vostede, non hai ningún ánimo de chegar ata o último, como quen di, o último euro aí mirando a peseta. O Concello de Cabanas
afortunadamente non depende a súa viabilidade deste servizo, un servizo que está ben, un servizo que está extra, pero non depende desto nin moito menos, co cal a prudencia para o asunto, resolvese e xa está. E miraremos, dende logo que miramos as alternativas para cando isto quede resolto ou ben poder irlo resolvendo. De acordo? Non había xa máis declaracións. Pasamos ao cuarto punto. Pasamos, polo tanto, ao cuarto que? Si non se solicita... Sí. Estaba preguntando pola segunda quenda. Sí que hai. O sea, se a solicitan, hai, claro. Señor Romero, adiante. Bueno, estamos facendo preguntas concretas, señor alcalde. Cal é a recaudación efectiva do aparcamento durante o período estival do ano 2025? Cal é? Eu preguntei concretamente. Por que non fala de datos? Por que de cousas etéreas? Fala de cousas etéreas. Son datos públicos. Ten que decir canto se recaudou. Canto se gastou. Por que non di? É que non entendo. É que nos quere facer tontos. Permítame vostede, pero polo menos tanto como vostede podemos saber, polo menos tanto. De que é un proxecto político, de que é un programa político e de cando se fan as cousas. Polo menos tanta idea como vostede. Xa non quero dicir se máis ou menos, pero tanta idea como vostede. Pero resposte ao que se lle pregunta. Aquí se lle está preguntando un dato. Canto recaudou o Concello no período que estivo aberto o aparcamento no ano 2025? En euros concretos. Canto gastou para obter eses ingresos? En euros concretos. E non se me escude en que hai unha parte interesada. A parte interesada resulta que forma parte da corporación, do pleno. Entón, que facemos? Votámolo. Votámolo. Ocultar información ao pleno deliberadamente e con excusas que non veñen ao caso, bueno, cando mínimo ético non é, e non xa para min, A mí dá igual que me o conte. Eu teño clara a miña idea sobre o aparcamento. Pero contello aos veciños. Porque non me parece ni medio normal que nos está falando de como se fóramos parvulitos. Señor alcalde, todos somos maiores de edad neste pleno. Non nos están tontos. Resposte concretamente as cousas que se lle preguntan, nada máis, só se lle pide eso. E non lle vou dar máis voltas a isto, porque é ridículo. Estamos a facer preguntas que non quere contestar, pois diga que non as quere contestar. Pero non lle de voltas. Non lle de voltas. Bueno, nada máis, señor. Señor Presariña. Bueno, isto é increíble. Agora resulta que non somos membros do pleno. Non podemos facer control porque somos interesados. Pero vostede que vai? Interesado é vostede. Interesado é vostede de protexer unha serie de irregularidades graves coas que parece ser que a corporación non está de acordo. Despois do que acabamos de debater aquí. Interesado sí que é vostede. Está sostendo unha defensa procesal bastante problemática, bastante cuestionada, e non por unha nin por dúas persoas, que están fora deste pleno e que son imparciais, por certo. Que me está dicindo? Que un xuiz non é imparcial? Dándolle a cabeza como lle está dando? Iso é o que me está dicindo? Esa é a súa opinión dun xuiz? Darlle a cabeza? A opinión imparcial do titular do xulgado de primeira instancia de Ferrol? E dá a cabeza? En serio? Que está facendo vostede? Quen se cree? Estáme dicindo que a Avogacía do Estado non é imparcial? Estáme dicindo iso? Agora non dá a cabeza, verdade? Menos mal. Está claro
que hai unha discrepancia, pero nós, a ver, nós non estamos pedindo cuestións concretas de defensa do letrado, nin cousas desas, non. Estamos facendo cal é a actuación procesal. É dicir, porque non se presentou as medidas cautelares, estamos pedindo información sobre iso, xustificación. Ainda estamos no último, vamos chegar ao último punto e ainda non dou explicación de nada. Esa é a situación, iso que lle estamos requirindo. Eu non sei que entendeu, nin onde se meteu este señor. Se vai cumprir o auto, dis que sí, dis que non, pero non hai ningunha orde escrita. Remitiu o expediente completo, nos entendemos por que non, porque nin no xulgado está, nin aquí está tampouco. Faltan os ingresos. Agora parece ser que hai unha conta específica. Bueno, xa sabemos algo, que non foron para Panamá, pero que foron por unha conta específica. Pero onde está o decreto de creación desa conta específica? Porque nós non vimos ningún decreto sobre iso. Se que hai un decreto sobre iso? Pois podía estar no expediente e non está. Se o hai, ese decreto de creación dunha nova conta, entón, específica ademais. Sí. Onde está o decreto de creación? Podemos indicar o número? Tampouco sabe. Claro, home, é que ven aos plenos sin preparar, evidentemente. E os compañeiros ainda se rin desa situación, non me extraña. Xa nin o toman en serio. Que nin que non pode tomar en serio. É que esa é a realidade. Non, é que non sei de memoria. Bueno, vamos, que de memoria. Non está no expediente, parece que creou unha nova conta para iso, que hai un decreto, non me sabe dicir o número, vale, está moi ben, Claro, cal foi a trazabilidade dos ingresos, todo iso teño que explicar. Porque é o noso exercicio das nosas lexítimas funcións de control e fiscalización. Que está dicindo? Pero que barbaridades son estas? Déixese de excusas, sinceramente, déixese de excusas. Que eu non entendo a que ven... A ver, non estamos pedindo cuestións confidenciais, estamos pedindo cousas concretas e que le vamos expoñendo aquí unha por unha. En ningún momento nos metemos a analizar temas, cuestións de que teñan que ver coa defensa procesal e todo. Eso xa cuestións particulares do letrado correspondente que respetamos e valoramos convenientemente tamén, que tamén poden ter unha posición alternativa, o que queiran. Pode ter razón, pode non tela, ao mellor a metade, non o sabemos, iso non o sabemos aínda, pero que sí que sabemos é que hai unha orde clara de suspensión do cobro, dictada por alguén imparcial que é o xuíz do contencioso administrativo de Ferrol. E non dé a cabeza, por favor, porque nos parece mal, fatal. Pedimos que fixeron, canto custou, canto recadaron, e se cumpren o auto. Iso foi o que pedimos. Esa é o que é o criterio de actuación. Cando un goberno quere transparencia, pois dá información. Cando quere ocultar, pois chama estrategia procesual a todo. Que é o que está facendo vostede. Oculta información e xustifica ocultar información, como lle acabamos de pedir, de ingresos e gastos por estrategia procesual. En serio? Iso non o pode facer. Sexa interesado ou deixe de serlo. Non pode. De ningunha das maneiras. Porque esa información é de libre acceso aos concelleiros. E máximo cando está pedido para un pleno. Non entendemos a súa posición, non a compartimos, estáse metendo cada vez en máis xardíns e, sinceramente, aparcou en vertical, efectivamente, sí, aparcou en vertical. E non eran 500 prazas, 525, 550, creo que dicía vostede, fala de 450 no anterior estudo. Mire, cos árboles que cortou, efectivamente, quixo ampliar, pero esqueceuse de que había unha parte que estaba chea de area e aí non podían aparcar os coches, e outro follón máis. De verdade, o que fai, o que toca,
acábase complicando todo. Así que, por favor, toque o menos posible para complicarnos menos o Concello de Cabanas e despois intentar esconderse detrás de cortinas de fume que non teñen ningún tipo de xustificación. Era xa o que nos faltaba por escoitar, que tengo que ocultar las cosas porque las ve este, e este es moi malo, e entonces va a hacer non sei qué. Pero que broma é esta? Que broma é esta? Usted está seguro? Os demais, pois, tamén estaremos seguros do contrario. E xa non é que señamos os demais, é que a vostede non lle dá nin a razón nin os informes municipais. Ese é o problema. Entón, seguro por qué? Porque vostede se cree que eso, que está encantado de coñecerse. Esa é a razón. No fondo, un alcalde non está por riba de todo o que lle dixen. Non lle pode dar a cabeza cando lle falan da imparcialidade do xulgado do contencioso administrativo de Ferrol. Iso non pode facer. E vostede aquí faltoulle o respeto. Agardo que se disculpe. Eu agardo que non saque conclusións precipitadas, porque, dende logo, que interpretou que lle daba a cabeza igual por ese motivo, sacou a conclusión que quiso, e, por suposto, que eu non dubido, eu vou dicir claramente, non dubido da imparcialidade do xulgado, nin dese, nin de ningún xulgado, nin de ningunha instancia do Poder Xudicial deste país. Estamos. Igual, outros noutras instancias tiñan que tamén dicilo claramente. Dito o cal, noutras instancias, non estou falando do Concello de Cabanas. Se ben eu non dubido da imparcialidade do xulgado, do xuíz, da xuíza e de calquera cuestión, vostede preguntábame logo pola imparcialidade da Avogacía do Estado. E aí non é que o diga eu. É que se vostede vai a unha entrevista de marzo de 2018, o actual, ou naquel momento xefe da oposición e actualmente presidente do goberno, dixo que a Avogacía do Estado non era imparcial. Por lo tanto, non o digo eu. O di o presidente do goberno. De acordo? Ve neste punto da orde do día, neste pleno, garden silencio, por favor. Garden silencio. Garden silencio. Ve neste punto da orde do día algún punto de dación de conta deses números que vostede me pregunta? Do número de capacidade, ademais, porque eu veo no punto primeiro, comparecencia da alcaldía para informar data de inicio do cobro. Garde silencio, non está no uso da súa palabra. Non está no uso da súa palabra. Vale. Data de inicio efectivo do cobro. Acto administrativo habilitante publicidade legal do mesmo. Informes técnicos xurídicos e económicos financeiros que avalan a súa entrada en vigor. Ninguén está falando de números despois do verán para examinar isto. Neste punto non. Porque están falando informes técnicos xurídicos e económicos financeiros que avalan a súa entrada en vigor. Ningún informe estudo económico posteriormente do verán para saber o recaudado, os custos que tivo, os operativos e demais. Segundo punto. Debate e votación da moción do Grupo Municipal PSOE sobre a suspensión cautelar da aplicación do prezo público da aportación e revisión da súa legalidade. Neste punto hai algún informe despois de que pasou a tempada estival que recolla os recaudados, os custes e demais? Tampouco é obxecto, verdad? Está aquí, neste puntito. Está pedido neste pleno? Non. Digo eu, non está pedido. Non, está pedido. Terceiro, información da alcaldía sobre procedimentos contenciosos administrativos en curso relacionados co aparcadoiro da Madalena e previsións de responsabilidade patrimonial para o Concello. Aparece aquí o dato de canto hemos ingresado, cales foron os custos do verán e demais. Está neste punto recollido? Non. E no cuarto, que ainda non chegamos a él, é unha comparecencia sobre o piñeiral, os árbores e demais. E o quinto son rogos e preguntas. Polo tanto, a información que vostede está preguntando, o señor Romero tamén, acerca de canto foi exactamente o recaudado, cales foron, non sei, as comisións que houvese que aplicar naquel momento polos cobros con tarxeta, a rotación de vehículos, os custes directos e indirectos asociados ao servizo, está recollido nesta orde do día para que eu trouxera hoxe aquí os datos? Eu non a vexo. Igual vostedes son máxicos e ven que hai un punto da orde do día que está fora do papel
Pero aquí non está recollido esa información e, polo tanto, eu non lla podo dar, porque non está aquí e, polo tanto, non está na documentación do Pleno. E logo, permítome tamén preguntarlle, está vostede detrás, por así decirlo, de algún procedimento xudicial en contra do aparcadoiro e do proceso que está agora aberto? O promoveu de algunha maneira? Igual era tamén interesante sabelo. En canto á información que vostedes preguntan, podemos hacer unha comisión e xuntamos esa información para unha comisión, pero non pidan que eu lle responda aquí estes datos tan concretos cando non foron obxecto da orde do día deste pleno. Acabo de lerlles a orde do día, punto por punto. Aparece en algún punto a información relativa ao que vostedes agora están preguntando da recadación efectiva? Eu non a vexo, Se queren o repasamos por segunda ou terceira vez. Pero eu non a vexo. O público garda silencio. E vostede, mellor que nadie, debería saberlo. De acordo? Procedemos, polo tanto, ao seguinte punto. E insisto, convocamos unha comisión con esa información, convocamos unha comisión e xuntamos esos datos que non teño problema en darlles. Pero non estaba aquí, non estaba na orde do día, pero eu non teño problema en darlles eses datos. Yo os dou encantado. Por alusión, señor Pérez Sardiña. Por alusións, porque evidentemente as súas alusións non sei por qué, dicir, vostede cando fala que hai dous procedementos xudiciais abertos, fala da Abogacía do Estado e a CAUGA. Podo dicilo xa aí porque público está publicado no Boletín Oficial da Provincia. Ou non? O meu nome non está publicado no Boletín Oficial da Provincia. Vaime dicir a min que como non está na orde do día tampouco podía dicilo? Porque xa é o último absurdo que lle queda. Despois das preguntas que se fixeron aquí e que están moi claras e van ben enfocadas e vostede tiña a obrigación de contestar. E máis cando se lle manifesta que faltan expedientes. Ou vamos falar do aparcamento porque ali patacas. Ali se plantaban patacas, non se cobraba. E que ao final é o absurdo que nos está levando vostede. Non poido informar xa antes, por que non se lle acordou? Como tampouco se lle acordou, evidentemente, de outras cuestións, porque non as ten en consideración. E dá a cabeza, señor alcalde, porque foi precisamente cando deu a cabeza. Da Abogacía Xeral do Estado xa non dou a cabeza, fixo unha cousa peor. Que, de verdade, é para enmarcar, o que acaba de facer vostede. É para enmarcar. Agora resulta que persoas que estudan oposicións de case 500 temas son parciais. Váialles vostede explicar iso mesmo que acaba de decir. Váialles vostede explicar iso mesmo que acaba de decir e que acaba de constar en acta, que me parece gravísimo. Ese é un feito. Non vamos entrar aquí ao barro que vostede está encantado de revolcarse no barro. Vamos a decir o que fai e o que fai mal. E volve outra vez a equivocarse. Nada máis e moitas grazas. Rectifique o que acaba de decir, Eu lle remitín as palabras de outra persoa que non son eu, onde facía unha serie de declaracións nun ano determinado, nun mes, e incluso podo dicirlle o medio de comunicación se quere velas. Pero eu non o dixe. Volva a guardar silencio. Primeiro aviso. De acordo. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. A comparecencia da concelleira delegada de Medio Ambiente da Alcaldía para dar conta da xestión do Piñeral da Madalena en base á seguinte información. Existencia e contido do informe de análise visual do arbolado do Piñeral da Madalena encargado polo propio Concello que sinala a necesidade de control periódico pola presenza de árbores con risco estrutural grave, relación entre as actuacións vinculadas ás obras de saneamento e o movimento de terras ou extendido de área no Pinar e a praia, segundo a solicitude de Augas de Galicia e a autorización emitida pola demarcación de costas. Entendo que como no primeiro punto da orde do día, pois xa que é unha comparecencia
Por certo, máis alá do que dixo o señor Romero, se non lembro mal, logo poderei darlles excusa, neste caso da concelleira de Medio Ambiente, por unha razón que motiva que este ausente deste pleno, non o fago agora porque é unha cuestión personal que non ten que quedar constancia en pública, logo privadamente ya podo trasladar se queren, e que roga só disculpa e que entendo que unha vez despois lles indiquen o motivo, pois comprenderán perfectamente. Mais alá deso, pois comparece neste caso a alcaldía. E como lle digo, pois facemos como no primeiro punto, no cal pois eu lle dou respostas da comparecencia, de acordo? Como ben senala o punto, efectivamente, no informe de análise visual do arbolado de Piñeral da Madalena, así como noutros documentos, recóllese o mal estado dunha maioría de árboles no Piñeral. Bueno, ese estudo do que falamos, certo, hai algunha persoa que igual non sei se tiña constancia ou non, pero ese proxecto que entrou sen visar fai uns anos e que houve aquí un pleno no cal o señor Pérez Sardiña tivo a ben adicarlle media hora ao feito de que o proxecto estivera sen visar, non sei se lembra, que tempos aqueles. O mencionado Piñeral posúe piñeiros que pola súa tipoloxía son moi altos e teñen raíces curtas. O cal xúntase cun chan de area que ademais está moi mollado polas chuvias e pois, fortes ventos, entre outros do oeste, que é o que lle fai máis dano, e mestura, polo tanto, as condicións necesarias para unha receta de que caian as árbores. Para iso, o documento, neste caso o informe que nos atañe neste punto, indica tamén a necesidade de ir procedendo coa replantación pouco a pouco, favorecendo así un cambio xeracional progresivo e constante que garanta o espazo e o lugar. Plantea así mesmo que o ideal é unha mestura de piñeiros que dotan de identidade á zona cunha especie chamada Quercus uber, como vostedes saberán, que é un árbol, unha especie de alcornoque, que ademais xa nace de maneira natural en varias partes do entorno. É certo é que se un pois mira con atención a zona do Piñeral, verá pois que neste caso os alcornoques pois crecen dunha maneira moi natural. Neste sentido, o ano pasado foron plantadas xa 500 árbores e nesta haberá pois, novas plantacións, ao beiro incluso pois, da obra da mellora ambiental e digital do Piñeiral, que entre outras pois, incorpora unha partida para novas unidades para continuar favorecendo o ecosistema. Paralelamente, non estudo, senón máis ben concreción en detalle, pero al final non é máis que un informe que este goberno solicitou, que aínda non está rematado, pero xa temos avanzado un pouco as liñas a seguir, avanzou a enxeñeira técnica a necesidade de controlar tamén a enfermidade chamada abanda, e que afecta mediante hongos aos piñeiros e que ten especial impacto en zonas húmidas como o noso Piñeiral. Esta enfermidade é tratada con cobre, indicando novamente esta profesional a importancia de vixiar as especies máis novas, ben para que non teñan esta enfermidade ou ben para tratala se aparece, evitando que árbores novas teñan problemas que afecten a renovación progresiva do piñeral. Polo tanto, a importancia é que esta enfermidade ou ben vixiar que non aparezca ou ben que se aparezca sexa tratada sobre todo e con moita máis importancia en árbores novas. En tanto, a unidades que están ao fin do seu ciclo, esta enxeneira, a través do seu informe, considera máis axeitado proceder pois coa continuar sacando as unidades que antes estean en perigo ou afectadas antes cun tratamento que, ao seu xuicio, non daría eficacia en árbores que están ao final da súa vida útil. Todo isto está, ademais, encargado e recollido precisamente para guiar a actuación do Concello neste eido, deixando evidente pois, a existencia dunha planificación e as medidas de rexeneración, respostando concretamente ao seu punto da orde do día. Agradezco tamén que fagan, ademais, esta pregunta do Piñeiral coa area depositada extraída das obras do pasado ano, porque hai que decir e hai que repetir que, dende logo, dá que pensar que resulta curioso que da decena de árbores que caeron, por exemplo, neste inverno bastante duro, en canto a chuvias, en canto a temporais, en canto a ventos, ningunha das árbores das que caeron foi onde o ano pasado botaron area. Ningunha. Da decena ou dúcia de árbores que caeron, ningura foi onde botaron arena o ano pasado. E, dende logo, é
para meditar un pouco e para replantexarse tantas cousas que aquí neste pleno se dixeron sobre esa actuación e que polo de pronto, pois, dá que pensar que non sexa ningún. E volvo a mencionar tamén, para que non o olvide, que no pleno de xullo de 2024, todos os grupos municipais votaron a favor da moción de, e cito textualmente, propostas sobre restauración da área extraída das obras de saneamento na Madalena e retirada de escombro. E que no primeiro punto decía textualmente solicitarlle a Augas de Galiza e a Dirección Xeral de Costas do Estado, a través da demarcación de Galicia, o deseño e execución dun plan de restauración para recuperar zonas degradadas na Madalena coa area natural extraída do subsolo dunar polas obras. Aí a palabra clave é deseño, que sí, e execución, tamén, votado unanimemente neste pleno, demarcación do Estado, que depende do Goberno Central, Augas de Galicia, que depende da Xunta de Galicia, informes os necesarios para esa tramitación, para ese procedemento, e que, ao final, pois, tiveron en consideración facer o que dende este pleno estábamos solicitando, o que desde este pleno estábamos mandando a través da moción, así o fixeron, e que a día de hoxe, un ano despois de tantos gritos no ceo e de tanta cuestión, bueno, pois evidentemente o tempo irá poñendo as cousas no seu sitio, acabaremos vendo como foron as actuacións, pero polo de pronto no tempo que levamos, da dúcia de árbores que caeu, ningunha foi onde se botou a arena o ano pasado. E polo tanto, a espera de que o tempo siga poñendo máis as cousas no seu lugar, dá bastante que pensar acerca de todas eses gritos no ceo, no meu xuicio, antes de tempo. Remato indicándolles, reafirmando o que dixen neste momento, 500 árbores plantadas o ano pasado, neste ano volverán a plantarse máis a través da obra da mellora ambiental e digital do Piñeiral. Existe, neste caso, unha enxeñeira técnica que está especialmente encargada de ir guiando a actuación máis urxente, que especies pois, son as prioritarias, cales se poden ir mirando, prestando moita atención tamén á enfermidade dos hongos da banda, que é moi importante, sobre todo, en piñeiros xóvenes, e, polo tanto, existe unha planificación, existe unha folla de ruta, e existe unha renovación gradual do piñeiro, que, por outra parte, pois, vostedes que estiveron na anterior legislatura, pois tamén son coñecedores da necesidade de ir repoñendo exemplares, de ir sacando aqueles que sexan un perigo ou que estén envellecidos, e ir suplantándoos con novas unidades para evitar que este tal. Non digo nada novo porque digo que é unha cuestión que foi aquí tratada ampliamente. O estudo ao que fai referencia da análise visual do arbolado facía, evidentemente, un inventario de árbores, indicando o estado, indicando a súa urxencia, a súa necesidade, pero era moi amplo en tanto a piñeiros ou unidades de piñeiros que se encontraban nunha situación concreta. E, lóxicamente, para unha actuación, pois, habería que concretar un pouco máis pois, cal iba a ser o criterio. Por exemplo, pois, un criterio necesario e lóxico é, por exemplo, liberar ou garantizar máis a seguridade dos árbores e das polas nas cercanías das pasarelas de madeira, que é por onde transita a maioría da xente. Non digo que sexa único, digo empezar por aí e posteriormente ir trasladando a outras zonas, porque ao final se necesitan accións e pasos en concreto. Non teño moito máis, señora Rodríguez. Sí, moitas grazas. Bueno, vamos a facer un repaso relacionado na área e estes asuntos. Augas de Galicia pide autorización á demarcación de costas para estender a área procedente das excavacións da obra de saneamento que está a levar a cabo, como todos sabemos, no entorno da Madalena. O Concello lle di a demarcación que está de acordo e que acepta a proposta de Augas de Galicia do estendido da área no Piñeiral. Xa está, listo. Que fagan como queiran. Pero resulta que xa non é só por eso, o sea, a demarcación de costas ten unhas normas que xa no ano 21 decía que na concesión outorgada pola Dirección Xeral de Costa e do Mar
di que hai obriga de facer estudo da reutilización da area procedente das escavacións e posible utilización para a rexeneración das playas no ámbito de demarcación de costas en Galicia. Está ben? Nós aprobamos unha moción, vostede tamén o pideu, pero bueno, pois hai algo que o di que hai que facer. Neste caso se analiza a area da playa e da excavación para ter referencia comparativa unha de outra. As areas, polo visto, son da mesma natureza. Son aptas para o vertido ao mar. Isto é o que di a autorización. Pero ao ter un exceso de finos, pois sería arrastrada, entonces a levaría ao mar e non se consolidaría no areal. É área limpa, sin contaminación, sin química fecal ni nada. Isto é o que di a autorización. Pero bueno, moi ben. Todo isto sin un estudo de impacto ambiental, sin unha memoria explicativa, porque como acaba de decir vostede ahora, o deseño e execución. Deseño, non hai deseño, non hai unha memoria medioambiental. Non hai unha memoria ni un estudio medioambiental, quero decir, de impacto. Sin esta memoria, pois non se pode ver en que zonas degradadas se iba a botar a area. Isto foi ao chou. De verdade, calquera que pasara por ali levou o peso o operario que manejaba o chimpín, que iba con chimpín e esquivaba a xente que estaba paseando polo Piñeiral, pum, e volcaba. Eso é así, pero o sabe todo o mundo. Non se ría. O sea, aquí non se tuveron en conta os requisitos das autorizacións, como vallado de zona de traballo, como tomar as medidas oportunas para que o verquido de materiais de calquer tipo procedente das obras fora para o Piñeiral. Nos documentos viña ben clariño, o tipo de maquinaria necesaria para facer un cribado. Era unha foto grande, que calquera podía ver, un cribador hidráulico, perdón, un cribador hidráulico. Pero non, todo o mundo o veu. Un cribador de paripé, un xoguete. Todo o mundo tamén poido ver os restos de escombros que foron a parar ao Piñeiral. Todo o mundo que paseou polo Piñeiral, menos quen non o quería ver, claro. E todo o mundo poido ver que despois da tunda que levou o Piñeiral cas inundacións de auga procedente da drenaxe da obra e totalmente consentidas, logo chegaron as toneladas de area para soterrar a biodiversidade do Piñeiral. E esparcida, pum, si ton ni son. E todos sabemos que o Concello é responsable de conservar e manter en as mellores condicións este Piñeiral e a praia da Madalena, pero vostedes non o están a facer. Non o están a facer. En relación á planificación medioambiental, pois nada, xa lles digo que non teñen ningunha. Neste tempo, o que planificaron foi como a ver como nos podemos desfacer deste marrón que temos aquí co Piñeiral. Sí, porque a veces parece, de verdad. En replantación o que fixeron foron espichar, tamén todo o mundo veu, unhos paus, que dixe que eran, bueno, árbores, paus, secos no verano, sin coidar, sin tratar, na zona do aparcadoiro, correndo, eso sí, talar, e rapidamente, pum, un pau, árbol plantado. Vaya a ver os que están presos. Sí, tamén 500 árbores que lle regalaron e que parece ser que hai algún veciño ou veciña que vai a coidalos, que de verdad que ten boa voluntade, porque ali non se lle toca nada, non se pon dereito un pau. A ver, no control de arbolado, pois sí, si lle fan caso a... Vostede falou do informe que non visado, pero hai un informe orientativo donde cada árbore ten un estudio pormenorizado, o sea, un por un, con as súas características, o que lle hai que facer, o que non lle hai que facer. Sí, a verdad que son moitos. Pero vostedes, cando talan, cando caen, nin siquiera gardan a chapa, Eso non importa. Levar un control dá igual, a ollo, todo a ollo. A ver, dixe vostede
que ningún árbol caeu donde se botaron as toneladas de area. Pero sí que caeron, bueno, iso é cuestión de vento, e de temporal, e de estado das árbores, e de execucións da má do home na natureza. Porque donde caeron as árbores, precisamente foron donde vostedes, recentemente, quitaron a protección talando masivamente árbores na zona da entrada ao areal. Entón non caeron nun lado, pero caeron en outro. E se non caeron onde estaba a area, pois sería porque non lle cadrou. Non porque teñan un puntal, porque estén apuntalados. Bueno, apuntalados están, porque debe de haber 2 metros, había 2 metros de area ao rededor dos árbores, tapando as raíces e a biodiversidade existente. Vale. Tamén falou de que ahora, pois, íballe preguntar, desde logo, se tiñan algún informe de algún estudio de algún técnico especialista na materia, xa me está dicindo que nos está dicindo que sí, está en marcha. Hai que meter prisa, porque a obra está en marcha. Hai uns límites de plazo. Bueno, nese informe di que hai unha enfermedade, penso que lle chamou a banda. Sí, non a coñecía. Non teño por qué tampouco. O que sí que coñezo é un asunto que pasa no Piñeiral todos os anos, que é a procesionaria. Vostedes saberán o que é a procesionaria, saben, non? E saben que hai que tomar unhas medidas cautelares tamén. Unhas medidas con unhas trampas colocadas ao redor dos piñeiros para controlar esa plaga. Bueno, isto non está na orden do día, eu vou a preguntar. E non me vai a contestar, claro. Pero algún día vostedes, desde que están no goberno, puxeron unha trampa. Porque eu, sinceramente, son asidua ao Piñeiral. Vexo tiradas as que estaban colocadas cando nós estábamos no goberno. Os restos, os plásticos, contaminando, sin trampas. Bueno, non me conteste, non me vai a contestar, que non ven no orden do día. Bueno, vamos a deixar así, de momento. Seguindo o turno de palabra, seguimos falando. Moi ben, moitas grazas, señor Varela. Moitas grazas. Encántame como se refiren a ese estudo que fixemos no anterior mandato. Todo a lea é si visado, sen visar, está visado actualmente. Quedou visado daquela. E hai que recoñecer que foi o único estudo, gústelles ou non, que hai feito rigoroso sobre o Piñeiral da Madalena. Non só do anterior mandato, sino de toda a historia deste Concello. E é o único que se fixo e o único a que se pode recurrir para avaliar algo do estado dese Piñeiral. Un estudo que nós fixemos público, porque entendemos que hai que ser transparentes, o que lle dicía antes, non? E a transparencia é moi importante na xestión pública. En vez de tantas publicacións de pedir subvencións, publiquen ese tipo de cousas, non? E informábamos a veciñanza de cal é a situación do Piñeiral, porque todo o mundo opina, todo o mundo fala e todo o mundo o que máis sabe do Piñeiral. Pero, bueno, non todos somos técnicos. E entón entendemos que era, naquel momento, non, que era importante que a xente coñecese a realidade técnica, non, da situación do Piñeiral. Un Piñeiral que foi plantado hai 100 anos, cunhas árbores que teñen unha vida aproximada duns 100 anos. Por lo tanto, se facemos un breve cálculo sabendo cando se plantaron, pois máis ou menos todas podemos entender que a meirande parte desas árbores están na súa última fase final da vida. Tamén é importante, e así o fixemos saber, que a xente coñeza cal é o método de crecemento que teñen estas árbores, non? Que, pola súa forma de medrar, soltan polas que poden causar accidentes, como así aconteceu, ou pode que teña sorte que caia nunha zona onde non haxa ninguén. O que nos deu a entender ese informe era tamén que, sendo unha especie, un espazo emblemático, non, que ten un gran valor paisaxístico, pero tamén social, non, que tamén creo que é moi importante, un espazo de lecer, de facer deporte, de merendar, non, de pasar o tempo.
Pero, malia todo, os piñeiros non son a mellor especie para estar nese espazo. Non? É dicir, se tuveramos que facer de novo un espazo natural verde nese espazo, pois seguramente a ninguén hoxe en día se lle ocurriría plantar piñeiros. Non? Entón, cando se fixo, pois se faría coas mellores das intencións. Non? Hai outras especies, como sobreiras, non? Que pois, son moito máis amigables para un espazo no que abaixo hai xente disfrutando do espazo. Non? Quería poñer isto en contexto, non? Porque, aínda sabendo eso, sabendo que hai un estudo, no que facemos todas e todos referencia, no? Agora é o único, como dicía, o único estudo que se fixo en algún momento. Era moi claro e nomeaba unha serie de accións que había que ter en conta, non? E unha serie de consideracións que non se están tendo en conta, non? Entendo que cando se pediu esta comparecencia, como outras tantas que se teñen pedido polo Piñeiral, porque tamén hai que dicilo, hoxe non está aquí a Concelleira de Medio Ambiente, seguramente se estivera tampouco a deixaría falar, porque esa tamén hai que dicilo, é a súa forma de traballar co seu equipo de goberno, que, válgame Dios, a confianza que ten neles cando non os deixa falar nos plenos. Eu sentiríame como persoa a fronte dunha concellería pois moi relegado non sei como dicilo, pareceríame mal que non me deixase falar da miña concellería. Polo que vexo aos seus concelleiros, pois non lles importa, non? Dá igual, veñen aquí unha vez ao mes a levantar a man cando procede e nada máis, non? Pero se lle pediu moitas veces que comparecera, non? E sempre que falaron no Piñeiral foi así. A última, pois, cunha retaíla aquí de cousas, de que todo era maravilloso, de que esa area era filtrada, non? Ben explicaba tamén a portavoz do Partido Socialista, pero demostrámoslo aquí neste pleno traendo restos do que ali se estaba depositando. Restos de entullos, azulexos, material de obra, ladrillos, que evidentemente non correspondían cun filtrado de area que vostede estaba dicindo que se estaba facendo ali. E non hai máis cego que o que non quere ver. Porque dicir que aquelo era área filtrada era enganar a calquera persoa que pasee pola veciñanza, o sea, pola Piñeiral, que é moita da nosa veciñanza. Quere facer parva a xente. Dixenlle antes, reitero, unha cousa boa da política é ter a posibilidade de corrixir bueno, dicir que as cousas que nos equivocamos, que non se atende. E vostede non atendeu ao que estaba facendo no seu concello. Con dicir que iso de cosas del Estado e de Augas de Galiza que depende da Xunta, vostede xa lle valeu. Xa lle valeu para permitir que depositaran ali restos de entullos. E máis, defendendo unha actuación que calquera persoa que mirase ben vía que non estaba ben feita. Tampouco o atopamos a vostede protestando, petando nas portas cando aquelo estaba inundado con aguas fecais. Non. Que defende vostede? Cal é a súa forma de mirar para o Concello? E agora nos ven aquí a decir que, mirade que casualidade, que malos son vostedes, que mala é a oposición, que dixo que iban caer árbores e non caeron, que caeron, ai que sorte, caeron no outro lado. Tuveron moita sorte de que non lle caeran enriba a ninguén, que non caeran para o paseo, porque polo tamaño que teñen, algún podía ter caído se non fora porque quedou apoiado. Vímolo todas. Aí. Que non lle coman as soberbias, porque tamén presumía de que non se inundaba todo, cando tiña o acceso do Piñeiral totalmente inundado, cando tiña o río desbordado en Vilar do Colo, con toda a rúa ali no cruce, totalmente desbordado. As cousas pasan, e van seguir caendo árbores, e van caer árbores onde botaron area, e van caer árbores onde caeron esta última vez, tamén, como se dixo antes, por esas cortas que vostedes fixeron sin ton nin son, que ao final van desprotexendo o Piñeiral. E tamén van caer porque algúns son vellos e están en mal estado. Pero asuman a responsabilidade e díganos cal é o proxecto deste Concello non, deste goberno para ese espazo. Que é o que teñen pensado? Porque non o sabemos. Non sabemos o que están facendo aí. E xa por último, moi brevemente, fai vostede sistematicamente, a verdade que xa me aburre, non? Referencia a esa moción de xuño de 2024 no que solicitábamos un plan de recuperación. Non o vimos. Non o vimos. Pero vostede quere dicir, a quen quere enganar dicindo que a oposición votou que Augas de Galiza votase azulexos no Piñeiral? Se vostede é tan irresponsable que asume que iso é normal, que Augas de Galiza pode vir ali cun carretillo a botar restos de escombros azulexos ali no Piñeiral e te parece ben, non nos meta todos no mesmo saco, porque a oposición non pediu iso.
nin o pediu, nin o consinte. Cousa que vostede, sí. E na última comparecencia que tivemos sobre este tema pedimos que nos achegase todos os estudios ambientais. Vostede decía que sabía que existían, pero que non los tenía. Temos outra nova comparecencia e vimos aquí sin esa documentación. En todos estes meses rematou a desfeita esa e seguimos sen ter esa información. Existe? Eu non o teño claro que exista. Porque eu non a vin. E a súa palabra vale cero. Entón, sexamos rigorosos. Se lle pediu unha nova comparecencia, pois teña a decencia, podía ter tido a decencia de pois meter no expediente do pleno eses informes, se é que existen. Que tamén me gustaría que respondese. Existen? Vostede os veu, vostede os ten? Moitas grazas. Señor Pérez Sardiña. Sí. Outra vez co tema de opinar. Seguimos igual porque, a ver, en este puntito, como di o alcalde, pois non hai nada, non hai un só documento. Temos o do aparcamento, que, por certo, nos expedientes do aparcamento tampouco aparece a corta que fixo ali. Para sacar ese pico desde 450 a 550, creo que pretendía meter vostede aí. E, bueno, sobre 400 coches aí chegaban e sobraban e aínda sobran máis. Penso eu porque o que crearon ali con ese problema do aparcamento, os atascos que crearon ali, as queixas que crearon ali, como xa se comentou con anterioridade, pois merecen un estudo, polo menos de mobilidade serio. Pero encántanos intensificar a humanización do opinar. Pensamos que humanizando opinar, que o facemos mellor. Porque, claro, hai que combinar usos, pero os usos tamén hai que saber que usos son compatibles para a súa conservación e cales non. E aí onde temos que ir en realidade, non? Que é acorde á súa conservación e que non é acorde á súa conservación. E para a súa conservación o primeiro que temos que facer, aparte de tema de mirar como están as árbores, que tamén é importante, para iso hai especialistas que se chaman enxeñeiros técnicos forestais, que, por certo, non vimos aquí o documento do Colexio de Enxeñeiros Técnicos Forestais, enxeñeiros forestais de Galicia, que parece ser que o hai. Tampouco está no expediente, unha mágoa, outra oportunidade perdida por parte do alcalde de informar esta corporación e os veciños e veciñas do que hai, porque, mire, do anterior expediente eu fun dos documentos aos que nos deu acceso fun informando dos relevantes, porque vostede non fai. Pero neste caso non podemos decir nada porque non temos nada sobre iso. Pero pode ser moi acertado ou poderíamos valorar nesta corporación pois ese escrito, non, que fixo o colexio, que é moi respetable. Polo visto para vostede non, é máis importante pois escoitarse as súas intervencións en redes sociais que non pois atender a criterios técnicos, non? Pero vou ir máis alá. Claro, vostedes falan do Piñeiral, falan de cambiar, falan de modificar, falan de moitas cousas, falan de proxectos, pero, en calquera caso, fai falta un informe ambiental importante que trate pois a supervivencia dese espacio. E segue sen existir. Segue sen existir. A Xunta, como a Xunta non protexe as dunas arboradas na súa normativa ambiental a nivel da comunidade autónoma, pois para ela o Piñeiral non existe e, polo tanto, do único que informan é da pillada das dunas que está ali ao lado. Pero deben de saber que noutras comunidades autónomas, efectivamente, sí que se protexen, que se está establecido na Directiva de Hábitats da Comunidade Europea, da Unión Europea, un espazo que é o 2180, que sí que está recollido para a súa protección, non? Pero iso está sen valorar por parte da Xunta. Por iso a Xunta non fai ningún tipo de informe. Porque preguntan aquí, non, é que a Xunta ou Augas de Galicia botou ali non sei que. Claro, pero é que a Xunta iso non existe. Así de sinxelo, non existe na súa normativa. Pasan millas. Pero
o cambio tamén da estructura dese espazo, con todas as reservas en canto ás intencións de que pois, hai mellores especies para aí. Eu non faría esas afirmacións con tanta alegría, porque realmente o único que está demostrado é que os piñeiros, neste caso os pinos pináster ou o pino marítimo, é o único que se demostrou nos últimos 3 séculos capaz de controlar dunas. Eso inventaron os franceses no século XVII, xa lo expliquei aquí, parece ser que ainda non o oíron, ou non o revisaron convenientemente. E, bueno, a Unión Europea, pois, evidentemente, protexe estes espazos na súa Directiva de Hábitats precisamente porque, pois, controlan dunas. E aí, queiran ou non, existe unha duna. Dos propios estudos que hai sobre da mesa relacionados coas actuacións que se están facendo aí, con eses estudos, pois, determínese claramente a existencia da duna no momento que se fai unha prospección e hai area ata 27 metros de profundidade, que son as catas que se fixeron. Con apenas unha capa de entre medio metro, 1 metro de, bueno, de zona antrópica de arredor da ovial, pero do resto non hai tal zona antrópica. Agora están amontando e facendo máis cousas por aí, pero bueno. E co aparcamento tamén, a ver cando aglomera. Pero sí, porque senón a área non lle vai permitir que aparquen os 500 coches que vostede quere aparcar. Despois, hai a cuestión é que nese estudo que se determina que hai área natural, efectivamente as obras extraeron unhas cantidades inxentes de área natural desa zona, coa excusa das obras. Área que, por certo, menos o que votaron equivocadamente no Pinar, o resto desapareceu. Incluso esta última que estaba na zona da, bueno, na zona da estación de tratamento e impulsión de augas residuais que queren facer no final da zona, bueno, ali na zona do Tambre, que chamaban, pois non hai resquicio nin respostas sobre que pasa con esa área. Unha parte sí que se votou aí. Vostede di que houve un acordo, pero do acordo, como é factible, evidentemente, salienta unha parte e obvia que no acordo vai incluído o que se chama zonas degradadas. E as zonas degradadas non están determinadas en ningún estudo. Ou senón ensínenos, porque non podemos acceder a ningún informe que estableza cales son as zonas degradadas desta duna que está aí, da duna da Madalena ou do areal das vacas mortas, que tamén se chamaba, da vaca morta, areal da vaca morta. Entón, pois aí evidentemente o único que temos é novamente un alcalde que o pleno, neste caso, acorda unha cousa e el colle ese acordo e fai o que lle dá gana con el. Foi o que fixo. E como lle dou a gana, evidentemente, con esa área. Pero xa non só con iso, tamén fixo exactamente igual coas sucesivas cortas que realizou desde que chegou aquí. Despois de Costas, é o alcalde que máis cortou. En serio. Está a piques de superarse, porque, como sabe ben, no proxecto que está executando aí, chegou incluso a decir que iba a cortar sobre 200 árbores. No proxecto aparecen 166 por motivos de seguridade. Ainda estou esperando por que alguén me explique cales son as enfermidades dos piñeiros. Pero é que me indique que piñeiros están enfermos. Pero por seguridade vanse a cortar 166 árbores máis. Iso é o que pon o proxecto. Se non leo yo aquí, que o teño aquí, se non quede claro. Pero é que vou ler despois na segunda intervención. Claro, vendo todo isto, e vendo que tamén nese proxecto tamén se quere cambiar o que é o sistema actual de piñeiros por outro diferente, eu, sinceramente, non sei que estudo ambiental teñen que apoie ese cambio. Non o sei. Porque o primeiro que hai que facer é poñelo público para que haxa un proceso de alegacións. Iso sería o lóxico, non está feito. Bueno, pois eu, en calquera caso, aberta a investigación a nivel europeo, eu sería prudente. Sería prudente.
Pero, en calquera caso, calquera estudo que sexa un pouco medianamente serio do ámbito ambiental non lles vai autorizar cambiar directamente piñeiros por sobreiras. Entre outras cousas, porque as sobreiras non sobrevivirían nunha duna arborada. En combinación cos piñeiros é posible que sobrevivan, pero porque o piñeiro garante unha resistencia especial a unha zona seca, especialmente, e tan móvil como son as dunas. Ademais, unha duna na que todo o que estea por debaixo dos 3 metros de profundidade está afectado pola intermareal. Iso tamén o di o estudo que fixo no seu momento pois, Augas de Galicia que requirimento de costas do Estado. A 3 metros de profundidade xa hai capa freática intermareal. Ou seja, hai salitre posible e hai auga salobre. Entón, eu non sei que árbores pensan que van sobrevivir aí. Non o sei. Iso require un estudo ambiental serio. E non é andar a ver se cambiamos isto polo outro porque nos apetece máis ou porque resulta que é máis adecuado ou, bueno, é mellor para compatibilizar cos usos de, bueno, de andar por aí, de todo iso. Claro, a ver, a motivo de por que están aí os piñeiros, non sei se os saben, pero puxéronse porque, evidentemente, creouse a Feira do 21 no ano 1912. E miren que listos son os paisanos que non puxeron carballos e castaños que eran mellores. Resulta que non, puñeron piñeiros. Por que? Pois porque os piñeiros daban esa sombra suficiente e, bueno, pois nunha determinada densidade son resistentes aos temporais. Nunha determinada densidade. No momento en que esa densidade se corta, que foi o que pasou nas últimas épocas grazas á súa actuación, pois, claro, caen. É algo natural. Pois polo efecto palanca, efectivamente, se non hai masa, se non hai densidade, son máis vulnerables aos temporais. Pero poña outras árbores aí que fagan un pouco máis húmido o terreo e caeránlle as árbores tamén por efectos do temporal. Vostede acaba de recoñecelo. E dicir que a area que sostén os piñeiros da parte de aquí, non, mire, perdoe, iso é densidade, non é area. Porque vostede mesmo acaba de decir que a area non permite que os pinos se sosteñan. Entón, é unha contradición que está dicindo. Por un lado, di que os pinos caen porque están en area e por outra, bótalles area para que non caian. Vostede mesmo está nun razoamento, nun siloxismo que é absurdum, ad absurdum. É dicir, non hai onde coller ese razoamento. Non hai un razoamento válido aí. Vostede mesmo está caindo na mesma contradición que di que a area non sostén os pinos, pero despois botalles area. Entón, vostede quere que non se sosteñan os pinos? Esa é a pregunta lóxica. Eu non veño aquí a facer falacias, veño a razoar. E, polo tanto, se me presenta ese siloxismo, eu teño que poñerlo de manifesto e deixalo en evidencia, que non ten razón. A area non sostén os pinos, o que sostén os pinos é a densidade. E o que sostén os pinos é que son a única especie que sobrevive nun espazo seco e, se están suficientemente densos, resisten o vento. Esas son as dúas características que ten que ter o piñeiral, exclusivamente. Que hai zonas onde non se pode andar? Evidentemente. En determinadas épocas, como son as épocas de temporais, por aí non é recomendable andar. Iso está claro. E non se poden abrir indiscriminadamente accesos por todos os cantos sitios hai. Temos espazos de sobra para acceder á praia, accesos de sobra para acceder á praia. E sempre imos a tocar as zonas sensibles. A máis afectada das últimas caídas, evidentemente, a zona onde hai máis chiringuitos e onde máis se cortou. Iso é lógica pura. Que inventen agora outros beneficios? Pois mire, están sen testar. E non me veña con que nun ano xe vai ver os resultados do que fixo aí cando sabe que perfectamente que a area non sostén os pinos. Non me veña dicindo que coa area soluciona o problema, porque iso é mentira. Directamente. E perdoe que yo diga así, porque yo teño que decir así de bruto. Non ten sentido o que me acaba de decir. Aquí no pleno. Vostede despois digo que queira. Pero o que sí que lle teño que decir é que, evidentemente,
a supervivencia dese espazo está en xogo. Iso sí que yo teño que dicir. E de momento non hai nada serio enriba da mesa, serio, que determine que os cambios que se están producindo aí e que están producindo aí e non teñan consecuencias a moi curto ou medio ou longo prazo. O curto prazo xa o vimos, caída indiscriminada. En zonas onde máis se actuou. Caída indiscriminada en as zonas onde máis se cortou. Iso é a consecuencia directa. Falta a frente, é dicir, ten que haber unha zona frontal mesta. Para que? Para evitar que que o vento entre con tanta forza como está entrando, porque están chegando as pinas á parte de atrás do hotel, antigo Hotel Iberia, que estaba aí. Bueno, pois están chegando as pinas ás casas que están na parte de atrás. Non sei se lle contaron ao señor alcalde. Vostede ten constancia disto? Penso que non. Porque se non diría eu. Ou ao mellor, facería como fixo nos anteriores puntos, ocultaría información. Aparte diso, tamén lle teño que dicir que a zona onde agora mesmo hai máis clareira, en zona cando hai vento, non se pode pasear. Tamén lle teño que dicir. O paseo que foi feito precisamente para poder pasear con tranquilidade, actualmente non se pode pasear con tranquilidade en certas zonas. Árbores de 100 anos, creo que non debe quedar ningunha. De 90, 80, 70, pode que sí, queda algunha. Pero sobre todo na parte do fondo, cara lá. Aí concretamente tamén hai árbores que teñen polas gordas e que non caen desde fai moito tempo, evidentemente. Esas árbores sí que teñen un determinado porte, teñen unha determinada idade. Na zona onde queren facer a actuación, aí non hai árbores superiores aos 40, 50, 60 anos. Onde queren facer a actuación. Non existen, porque aí barreu todo o hortensia. Sinceramente, e velos a vostedes protexendo, por exemplo, o piñeiro de Barallobre, que ten 200 anos, non os vexo. Porque hai un piñeiro nesta comarca que ten 200 anos. Entón, non sei, sinceramente, pois non sei se coñecen o seu entorno ou non o coñecen ou veñen aquí a decir cousas que non sei de onde a sacan. Final. 200 anos ten ese piñeiro. Non sei. Actualmente, pois non se sabe moi ben cal é o límite de vida das árbores, pero, en principio, ao mellor máis dos que vostedes pensan, sí. Entón, nese sentido, creo que deben de ter un pouco máis datos para poder falar en propiedade. É o fundamental, un informe ambiental. Porque non sabemos en que vai afectar as dinámicas da ría todo o que están facendo aí. E as dinámicas da auga que os teño que avisar, mar que os teño que avisar, que superou lixeiramente o cume de duna nos últimos temporais que vimos. E as probas están aí. E pinos que levou, algún pino que levou, e varias cousas que fixo. É dicir, comeu a duna bastante para dentro. De feito, no fondo, na zona do Tambre, que chamaban, que actualmente está ocupada por un espigón e por un paseo, por todo iso, nesa zona, concretamente o mar aí, deixou descoberto todas as pedras que había, toda a pedra que está movendo naquela zona. Por esa zona que en principio era unha das de acceso habitual, actualmente non se pode, hai que ter problemas para acceder porque está toda chea de pedra, está toda a pedra levantada, desapareceu a area. Entón, hai dinámicas neste momento que están afectando a todo o sistema, estás actuando aí con obras de grande envergadura e non temos claras as consecuencias de todo iso. Esa é a nosa cuestión agora mesmo. En onde nos atoparán, é dicir, na protección dese espazo e na garantía de que no futuro poida seguir persistindo como persistiu durante 100 anos. Porque eu non lles teño que explicar todo isto se non fose porque ese espazo aí, tal como vemos, estivo durante 100 anos persistindo. E non sei o que están facendo para que actualmente non poida persistir. Que fixeron os nosos antecesores para que conservalo e para facelo que nos chegara a nós e que nós non sexamos quen de conservalo e de proxectalo para o futuro outros 100 anos máis. Esa é a cuestión que me gustaría escoitarlle que respondese. Moitas grazas. Verá, non é certo que non se estea a facer nada para conservar o piñeiral. Eu penso incluso, xa non falo por este goberno, incluso falo polos anteriores e demais, porque aquí houbo plantacións de piñeiros.
non só no ano pasado, senón en anos anteriores, houbo eliminación de especies que estaban en perigo, que supoñan un risco, tamén ao longo dos anos de maneira progresiva. Bueno, remítome á última, pero habería varias, como a do ano pasado da plantación de 500 árbores, precisamente na zona na que vostede estaba referindo, que había menor masa arbórea e que, polo tanto, era máis delicada fronte aos ventos e, polo tanto, estaban ali a maioría de árbores que habían caído. Ben, pois nesa área na que vostede estaba dicindo que tan delicada estaba e que tan afectada estaba, pois foi ali onde se plantaron 500 árbores, non só as do ano pasado, senón que se un dá unha volta polo piñeral por aquela zona, verá piñeiros que teñen poucos anos, que están crecendo. Pasou a enxeñeira técnica forestal a evaluar a enfermidade da banda para ver se había que facerlles algún tratamento ou non, e, polo tanto, estáselle dando cuidado o piñeiral. Claro, vostede di que non hai un informe ambiental que xustifique o cambio das árbores por un lado ou por outro. Que, bueno, polo menos na miña intención, eu penso que creo que é un sentir compartido, a idea non é cambiar o piñeiral da Madalena por outras especies totalmente, pero sí que hai informes. O informe do anterior goberno, tanto como este, o que indica é que, aínda que se sigan plantando piñeiros, porque é un piñeiral e ten que ter identidade como tal, é conveniente plantar algún quercus suber polo medio para darlle máis fortaleza ao lugar e dotar de máis resistencia arbórea o espazo. Pero é que iso ben recollido no informe, como digo, que se fixo no ano 2022, como tamén o vai a recoller a enxeñeira técnica forestal no que está facendo agora mesmo, no cal indica precisamente a idoneidade de facer unha mezcla. Toda vez que no piñeiral xa existen alcornoques que crecen e nacen de maneira natural. Xa a pouco que dé unha volta por ali, xa os ve. Polo tanto, cando di vostede que non existe un estudo ambiental que apoie o cambio, eu quero dicirlle dúas cousas. Primeramente, non é un cambio absoluto. É unha renovación progresiva de piñeiros e, ademais, contar cun porcentaxe de quercus suber, pero non é sustituir unha especie pola outra. E, en segundo lugar, sí que temos estudos. Temos informes que din precisamente que esta é a viabilidade do lugar. E, en relación á area, que tampouco digo eu, o di a enxeñeira técnica forestal, non é palabra miña porque a min me dé a gana, senón que ela mesma reflexou, e así o poderá ver no informe cando entregue, que a area depositada nos arredores dos piñeiros, evidentemente coa marxen para non afogalos como está feito, reforzaba o chan dunar e supoñía unha vantaxe para que o piñeiro tivera maior agar. Eso non quita que a area sea un chan malo para o piñeiro e que non lle dea sustentación suficiente. Pero, aínda que lle dea unha resistencia pobre e lle supoña pouco agarre, non quere dicir que o depósito de areas nos arredores dos piñeiros, como se fixo, non lle mellore a situación orixinal, aínda que o chan de area fose, como digo, un dos non mellores indicados para iso. Sí que é certo que os piñeiros son únicos en controlar as dunas, tamén ben recollido, eu penso se non ben recollido nese informe, ben no noso, pero sí que somos conscientes deso e tamén somos conscientes de que evidentemente foi unha plantación que se fixo no seu momento pola acción humana. Non é, porque nos gusta falar moito da natureza, pero vostede mesmo está indicando que houve aí un mantemento do lugar e unha plantación de árbores. Unha das cuestións, xa cambiando o que decía a señora Rodríguez, é que, bueno, unha das cartas que enviou neste caso a Consellería de Medio Ambiente é que, de acordo coa cartografía digital dos espacios naturais protegidos de Galicia, disponible, bueno, nun enlace, compróbase que a zona de actuación na que se van a realizar as actuacións, por neste caso, retirada de árbores ou que fora, está situada fora da Rede Natura 2000 e de calquera outro lugar que forme parte da Rede Galega de Espacios Protegidos. En consecuencias, non ten afección directa a ningún deles e, en consecuencia,
non é necesario un estudo de impacto ambiental para depositar área no Piñeiral, porque a propia legislación xa sentencia que se non é así, non é necesario un estudo de impacto ambiental para depositar área. Quixera remarcar que Costas autoriza a deposición da area no Piñeiral polos finos. E precisamente, porque son coñecedor, neste caso, o procedemento, estuvo aberto a opción de tanto para a praia entornos de arredor, como vostede ben di, así como tamén para o Piñeiral. É que, finalmente, decidiron que a mellor, pero decidiron os técnicos destas entidades. Non foi unha decisión caída do ceo, nin con ningún ánimo político. Decidiron os técnicos que traballan nestas entidades que tiña unha maior utilidade usar esta área, tanto polos finos como pola posible acción regresiva do mar, en reforzar o chan do Piñeiral. Foi unha decisión que se tomou precisamente, eu estaba cos técnicos que avaliaron ali o entorno e fixeron un plano acotado, topografiado, de onde iba a ir a área. O fixeron, señor Rodríguez, o fixeron, que yo digo eu, onde indicaron onde iban a depositar area, por que zonas, acotado e demais. Digo yo porque teño constancia do mesmo, ademais. E polo tanto, acabando neste punto, xa lle respondo ao señor Varela, pois existe expediente. Non só existe expediente, senón que lle facilitamos, por exemplo, ao Grupo Socialista, eu creo que foi fai un ano unha cousa parecida, copia de toda a documentación de Augas de Galiza referente a este movimento de area, a este movimento de impacto e demais. Polo tanto, non só existe o expediente, senón que ademais foi achegado, é unha documentación densa que non pode estar en gestiona, pero, bueno, hai outros medios tecnolóxicos que permiten a achega por outras canles, e así foi feita. Pero, en calquera caso, existe unha memoria, existe un plano, existen os estudos necesarios e non existe un de impacto ambiental porque, como digo, non forma parte da rede Natura. E respondéndolle o BNG sobre o proxecto deste goberno a este espazo, miren, eu son moi claro. Para min, a vista dos informes que temos enriba da mesa, considero axeitado facer unha rexeneración progresiva das especies que máis danadas estén para ir replantando novas especies de piñeiros, facer, a súa vez, ademais de plantar piñeiros, un porcentaxe que permita pois, o Quercus-Uber, que é o que recolle o informe para darlle máis fortaleza ao espazo, facer unha mezcla, garantir, en primeiro lugar, a seguridade do paseo marítimo e das pasalas de madera, en primeiro lugar, que serían as zonas onde primeiro teríamos que actuar, porque é por onde máis xente pasa, e logo progresivamente ir actuando no resto, e ir garantizando así a nova rexeneración do Piñeiral. Esa é a miña folla de ruta ou a miña intención en base aos informes que temos enriba da mesa. E se algunha persoa ten outros informes ou quere poñer outra folla de ruta, pois encantados tamén de escoitalo, pero eu creo que é o máis sensato. Ir facendo unha reposición e sustitución progresiva dos piñeiros, que hai moitos envellecidos, evidentemente, e ir facendo con esa mezcla. Non lles podo dicir nada máis, señor Rodríguez, segunda tenda. Moitas grazas. Disculpen un momento, por consideración me teño que ausentar. Sigo. Moitas grazas. Na Carta de Medio Ambiente da Rede Natura di que o Piñeiral non é protegido. Entón, como non é protegido, a arramplar con el. Como non está en Rede Natura, non é necesario nada e arramplamos como nos parece. Vale, vostede di que hai un plano, sí que é verdad que nós temos documentación, que nos a solicitamos, e a documentación que temos basicamente son as autorizacións e o estudio da área, nada máis, como había que trasladala, como había que cribala, a normativa que había que seguir para votala, pero non temos un plano. Pon na documentación que temos nós, que sería nas zonas degradadas. Cales? Non existía un plano. O señor Chimpín non tiña un plano.
Non o tiña, pero que calquera o podía ver. Iso era así, a lo loco. Se existe, nós non o vimos. Nós non vimos nada diso. Non me vou alargar moito máis, pero queríalles preguntar, non sei se me poderán contestar, tampouco, pero bueno, ten bastante relación co punto. Con motivo dese temporal e da caída de piñeiros na zona onde caeron, ali onde están os chiringuitos, pois non sei, a mellor que serían 5, 6, 7, 8, bueno, os que foran. Queríamos saber exactamente quen está levando a cabo as tarefas de a obra de talado, de recollida, de acopio, de retirada desas árbores do piñeiral, quen o está levando a cabo, supoño que o Concello polos medios propios non os ten, aunque bueno, a mellor están a comprar agora non sei, unha empresa maderera ou porque os tractores máis grandes, porque, bueno, con lo que se refire a maquinaria, vamos ben, me parece ben. Pero que empresa e que como se está a tratar, que ten contrato, precios, non sei se me poderá contestar, pero ten relación co punto que traemos aquí hoxe. Nada máis. Moitas gracias, señor Varela. Sí, eu nada máis teño que ausentarme tamén por razóns de conciliación. Grazas. Moitas gracias, señor Pesardiña. Ben, entón, despois da primeira intervención, que vai máis focada pois, a un contexto e cales son as situacións que temos agora mesmo. A ver, somos moi críticos coa súa xestión do Pinar porque, en calquera caso, as cortas que fixo en moitos casos carecían de contrato, como tamén carece de contrato a retirada actual de Piñeiros no Pinar da Madalena. Carece de contrato porque vostede levou bueno, no libro de decretos, eso sí que podemos ver, que non está no expediente deste pleno, pero sí que podemos ver como intentou contratar unha empresa e foi rexeitado, indicando que había que tramitalo pola plataforma de contratos do Estado, como outro contrato menor. Ou iso foi o que lemos, podemos nos equivocar que na lectura, evidentemente. Pero hai máis cuestións aquí. Que, bueno, iso xa é unha reiteración da súa maneira de proceder, non? Se isto de mandar e cortar e facer todo sen contrato e facendo como lle dá gana, pois é habitual, non nos extraña. Fixo no aparcamento, fixo de redor dos chiringuitos, fixo de todo por aí. E despois o número de piñeiros que se cortan ou se deixan cortar, pois tampouco ainda a día de hoxe ainda non temos claro cal é o número. Pero bueno, algún día saberémolo, cando repasemos as chapas que estaban postas. En calquera caso, hai varias cuestións que tamén suscita a cidadanía, e concretamente, bueno, pues, un veciño noso, que é arquitecto urbanista, fixo unha serie de preguntas que quedaron sen resposta no que as redes sociais municipais, e gustaríanos que nos aclarase, porque claro, é que isto é unha persoa tamén, un técnico competente, de recoñecida bagaxe, bueno, as preguntas que fai teñen moito sentido, non? De feito, o que pide é sentido común. Vostede ponse a discutir agora coa Area que si aguanta, que si non aguanta, que, bueno, pois ao final entrou no xardín que non debía, porque a Area evidentemente non aguanta dos pinos. Iso é unha realidade. Lixeiramente pode, pero non é o determinante. Van caer, é dicir, se o que fan agora é desmestar a parte da alá, van caer exactamente igual e con mesma intensidade que están caendo na parte agora mesmo máis máis cortada, e onde menos foron capaces de sacar pinos e onde máis agresivamente quitaron a parte frontal. Pero di este veciño que abrir unha zanja por el suelo del pinar para pasar cables, tubos o lo que sea, socavando la base de los árboles y cortando sus raíces, no ayuda precisamente al mantenimiento del pinar. Yo más bien diría que lo contrario.
En el supuesto de la necesidad de excavar tal zanja, a poco que se tuviera un poco de sensibilidad o sentido común, bastaría con haberla hecho a unos pocos metros, 3 o 4, en la esplanada a campo abierto do campo de fútbol, digo campo de fútbol, para evitar estropear las raíces de los árboles, ya de por sí muy castigados. No hace falta tampoco tanto sentido común para entender que la playa de la Madalena o su Pinar es un espacio natural y, por tanto, no urbano, que se debe proteger como tal. É o sentido común, señor alcalde. Non lle estou dicindo que a Comisión Europea abra un expediente informativo porque lle parece que malo é o señor alcalde ou el asunto ou el outro. Non, mire, é que é o que di unha opinión obxectiva e informada sobre a realidade dese espazo e das implicacións que ten actuar sobre el, non? En ese sentido, que os espacios naturais non necesitan, en principio, unha serie de elementos que se van poñer aí con este último proxecto, como son pantallas digitales, informativas, megáfonos, pasarelas iluminadas, barrera de control de paso al Pinar, ya hai, iso xa está, evidentemente, fai en relación á publicación que fixo vostede, nas redes sociais do Concello. En cuanto a la delimitación dunar para la protección de la pillada das dunas, suena bastante irrisorio. Primero, porque ni tiene tradición el anidar en esta playa, ni se ven actualmente las condiciones que necesita, más propias de las grandes zonas dunares de las playas do mar de fora, ¿no? Las exteriores, más solitarias y extensas y alejadas del ajetreo humano. Vostedes o que están intentando é humanizar esa zona, evidentemente. Vai encontrado desa ave. Y segundo, porque ese repentino interés por la presunta fauna local choca con el hecho de haber ayudado a la desaparición de la población de las ardillas, que hasta no hace mucho podíamos ver por el Pinar. Talando, haciendo aparcamientos para coches, inundando y metiendo maquinaria para cubrir el suelo de arena sobrante de obra. Isto é o que di un arquitecto urbanista, que é veciño de Cabanas. Podíamos ver como el Pinar, talando, haciendo aparcamientos, inundando, metiendo maquinaria para cubrir el suelo, pues non é o conveniente. Isto non é conveniente. Las pantallas digitales, las megafonías, las pasarelas iluminadas para paseantes nocturnos non le van mucho a la pillada das dunas, evidentemente. Y ya para acabar, leer de nuevo lo de saneamiento del Pinar es para echarse a temblar. Precisamente la zona más ensaneada últimamente ha sido la que ha favorecido más concentración de árboles caídos por los últimos temporales, desprotegiendo y posiblemente facilitando un pasillo que les sometió a mayor exposición al viento. Donde, por cierto, además de árboles grandes y pequeños, viejos y jóvenes, ha caído una estructura de cubrición permanente de uno de los chiringuitos. O sea, que aí é que xa non é que aguanten os pinos, señor alcalde, que non aguanten nin os chiringuitos. Vostede verá o que fai. As árbores aí eran garantía de que se podese facer unha feira. As árbores aí son garantía de que se poden facer instalacións. As árbores aí, en resumidas contas, garantizan a supervivencia da praia como tal. No momento en que causemos un problema maior, evidentemente ese espazo desaparece e con el a praia. Ou seja, non se rompa moita cabeza. Teñan prudencia. Que para vostede só é cando lle vai ben. Cando non lle vai ben, daquela fai outras cousas, como é cortar salvaxemente. Entón, en principio, despois o comentario que fai é que se tiña permiso para ese espazo de cubrición e todo iso, e se tiña tamén un seguro, porque causou dano a pinos novos e a árbores que estaban pola parte de atrás. Non sei se o avaliaron iso, se fixeron algún informe ou non. Pero, coñecendo a súa maneira de actuar, evidentemente, non son de coidar as árbores, porque lles pedín tratamento fitosanitario a aquelas árbores que danaron cando fixeron as cortas aquelas sen ningún tipo de informe e sin ningún tipo de permiso. Cortaron todo e danaron outras. Esas outras árbores en ningún momento vin que fixesen un tratamento fitosanitario, que parece ser que agora traen unha técnica e dilles que hai que facer tratamento fitosanitario. Está moi ben. Era hora de que alguén lles dixera algo con sentido e que atendan. Pero esa técnica non é ambiental, é forestal. Eu, cando falo de que os pinos teñen que estar aí, e que hai ademais unha duna e hai un biotopo que se chama, e hai un espazo intermareal, hai unha praia.
Ese espazo fai un conxunto. Ese conxunto non se estuda coa enxeñería forestal no seu conxunto, estudiase dende o punto de vista ambiental. E claro, como a Consellería, como ben dixo, pois non se dedica a protexer dunas arboradas, agora ven Europa a decirlles a ver que están facendo con esta duna arborada. Efectivamente, é moi sencillo de entender. Entende todo o mundo. Hasta un veciño que, bueno, ten os seus estudos, evidentemente, pero ten un criterio. E di que ten opinións bastante fundadas sobre o que está falando, porque non é unha persoa iletrada. A ver se nos entendemos. E ainda así foron persoas iletradas as que mantiveron ese espazo. Persoas que en moitos casos pois, non tiñan os coñecementos, pero si tiñan a cultura, como vostede ben recoñece, efectivamente, porque debe de pensar que as dunas arboradas de Francia tamén se crearon por orde divina, non? Empezaron a plantalas os propios, bueno, os franceses, evidentemente, e despois propagáronse. E o mesmo pasou aquí. Aquí plantouse unha zona para a zona 21 e despois propagouse naturalmente. E despois os veciños foron completando. Vale? Entón, por iso sobreviven aí os pinos. E teñen toda a posibilidade de sobrevivir porque teñen un espazo para facelo. Que pasa con todo isto? Claro, as actuacións que están facendo aí están encamiñadas a evitar novos accidentes como acontecido nun verán do ano 2019. Vale? Simplemente están pensadas para iso. En dito estudo, denominado Informe de Análisis Visual do Arborado, realizado por unha empresa, foron inventariados exemplares e analizáronse os posibles riscos e diagnosticouse e recopilouse unha aplicación de xestión do arborado dende a que se pode acceder ao historial de cada exemplar. Non? E, ademais, no informe reflectan a tala de 166 árbores, ben por constituir un risco para si mesmas ou por resultar favorable a súa tala para permitir mellorar o crecemento de outras árbores de alrededor. Esta é a conclusión que sacan. A poda de saneamento, poda de reducción de 108 árbores, as podas non estamos de acordo, nisso non hai ningún problema. Colocación de ancoraxes dinámicos, ademais de poda nalgún exemplar, poda de formación noutro exemplar, poda de saneamento e seguridade, con reducción de cope e revisión fitosanitaria de 15 exemplares. Isto que provoca é que os ventos entren con maior forza no pinar. Este tipo de actuacións non valoran a actuación do vento, simplemente valoran a seguridade. Entón, falta unha parte importante. Nos restantes de exemplares non se considera necesaria ninguna actuación. Vale. Propónse, así mesmo, a plantación de corchoeiras, porque aquí enchense de falar de alcornoques. O quercus chamase en Galcabanas corchoeira. Corchoeira, para que non se entendan moitos veciños. Ao mellor noutros non, pero os que somos de Cabanas entendémonos por cando falamos de corchoeiras. E outras especies máis apropiadas ao terreo arenoso. Con la idea de ir sustituyendo paulatinamente los pinos potencialmente peligrosos. O sea, 200 pinos vanse eliminar e van a sustituir por quercus suber. Isto non é unha actuación mínima ou progresiva, como estaba falando vostede. Isto é unha actuación absolutamente diferente. Non sei o que vai a facer, se vai cumprir o proxecto ou vai modificar. O lóxico sería prudencia e facer o que pide a técnica, que sería fasear o tratamento, non facer todo de golpe, e ir pouco a pouco e crear tamén unha barreira de protección para evitar a entrada do vento como está entrando con tal virulencia neste momento. Esa é a nosa opinión e non sei cal será a súa, porque evidentemente non se expón en que consiste a obra en relación aos pinos e obra pola que, por certo, están preocupados os veciños e veciñas con razón, porque é para poñerse a temblar o que poden facer aí despois de ver o que levan feito. En ese sentido, bueno, pois acertadamente os veciños recorreron a Europa, acertadamente, porque a Xunta xa se ve cal é a súa opinión. Nin está, nin se espera. O Concello non sabemos se entrará en razón, igual non, pero bueno, en calquera caso, hai máis alternativas e podense tomar as medidas pertinentes para que se atenda unha demanda social, se preserve ese piñeiral e consigamos mantelo polo menos outros 100 anos máis. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Mira, agradezco a intervención a lectura desa persoa. Por suposto que está ben todas as opinións e todas as persoas que estimen facer algún tipo de aportación, plantexamento, sempre hai algunha cuestión que mellorar. Pero neste sentido, cabe destacar dúas cousas. Vostede dixo que era arquitecto, urbanista, creo que o dixo.
Arquitecto urbanista creo que tamén o temos. O arquitecto xa o temos no Concello. Non necesitamos arquitectos porque, ademais, lembro as súas palabras, aquí no Concello, dixo vostede unha vez, o arquitecto non podía estar delimitando que árbores estaban en que estado, senón que tiña que ser, como dixo neste mesmo pleno, un escrito dun colexio oficial e tal. Ben, entón o arquitecto está moi ben, pero non é a profesión. A profesión é enxeñeiro forestal. E o arquitecto pode, evidentemente, facer a súa opinión, seguro que sabe algo máis de outra profesión que este menos relacionada co asunto, eso eu non o dubido, pero para arquitectos xa o temos no Concello. E vostede mesmo chegou a decir aquí nunha sesión, que non lembro a data, que non tiña que ser un arquitecto como o que temos no Concello o que determine os servicios urbanísticos do Concello, os que determinen as árbores que se encontra ben e as que se encontran mal. Ten que ser un enxeñeiro ou enxeñeira forestal. E posteriormente chegou unha atenta carta do Colexio Oficial de Enxeneiros, co cal, por certo, vostede creo que dixo antes que fixemos que non demos conta da mesma o que sexa. Eu estive reunidos con eles e interesándome pola súa comunicación e perfectamente de acordo. De feito, xa ve vostede que agora hai unha enxeñeira forestal que é a encargada de velar polos árbores. Non ten maior tal. Eu agradezco, evidentemente, a opinión desa persoa. Haberá algunha cousa que se poda ir modificando, posiblemente, e de feito eu xa me comuniquei tamén, xa fun vendo algunha cousa que pudésemos modificar, dende logo que sí, pero que non afecte sustancialmente o proxecto. Vostede falaba agora da ave da Pillera das Dunas e de similares. O proxecto é o que é. Está aprobado, xa na anterior legislatura, está con fondos europeos, cunha data, está con autorizacións, polo tanto, agora non queda outra que o seu cumprimento. Non vou a coller, non fago o acotamento da ave da Pillera das Dunas, ou cambio a pasarela de lugar e a poño por onde eu me parece agora mellor. Está no plano onde ten que ir a pasarela, pois se ten que ir por aquí, algunha modificación menor, non? En tanto, como di vostede, 1 metro para aquí para intentar facer o menor dano posible, evidentemente sempre se vai facendo, iso faltaría máis. Pero tampouco pode un xogar alegremente precisamente cos fondos europeos e agora pasarela por acá, agora a ave da Pillera das Dunas pensámoslo mellor non anida aquí porque é unha praia non sei que. O proxecto está para cumplir. Está a cumplir porque está aprobado e porque conta coas autorizacións e as autorizacións contan coas actuacións que aí levan. Respondendo ao PSOE da súa pregunta que dixo, mirando aquí, é unha empresa que traballa normalmente para o Concello, que xa traballou aquí varias veces na retirada de árbores, atípica, que eu creo que coñecemos todo por non decirlle o nome. Presentou a documentación completa, tanto a declaración responsable, o orzamento, o estar dado de alta no IAE, a declaración responsable da Seguridade Social, da Hacienda, por suposto, a instancia, e de feito estábase a facer o contrato menor. Houbo, unha ausencia de persoal aquí que complicou un pouco, vamos decir, a tramitación de contratacións, por unha cuestión de risco, e como estaba o árbol inclinado contra o paseo e demais, preferimos que continuar adiante e retirar as árbores facendo unha contratación verbal antes que esperar por un documento que podía tardar 3 ou 4 días, pero que podería acabar desplazando os piñeiros abaixo. Por lo tanto, está o expediente, vamos dicir, enteiro, pero non está finalizado. Conta co orzamento, conta con todo antes do inicio, pero non se poudo facer a resolución, como digo, por unha cuestión interna do Concello, e optouse por continuar sen a documentación ante o risco. En todo caso, foi comunicada tamén á Xunta de Galicia, que enviou esta carta que lin anteriormente, tamén a demarcación de costas, que tamén xa dixo que non, pouco máis que excusábamos de mandarlle ningunha comunicación para estas cousas. E pouco máis. A enxeñeira forestal será, eu agardo que xa nas vindeiras datas a que presente un pouco pormenorizado. Eu xa digo e avanzo e volvo a repetir que para min o por onde hai que empezar é nos arredores das pasarelas e na seguridade do paseo marítimo. Nesas zonas, primariamente, consiste en facer unha replantación de novas árbores. Xa se fixo en anteriores anos, non só no ano pasado, nos anteriores anos. As novas árbores que sexan maioritariamente piñeiros, pero que tamén haya
algunha da especie de Quercus-Uber e ir así asegurando bueno, a masa arbórea e a súa fortaleza. No proxecto ben recollido así, no proxecto ben recollido pois, unha plantación de árbores, no proxecto ben recollido unha poda, ben todas as actuacións definidas. Polo tanto, o proxecto conta con todas as autorizacións e co visto bo das instancias superiores que son as que entregan os cartos. É que nin sequera, eu penso, señora Rodríguez, corríxame se digo algo mal neste sentido, o proxecto foi presentado no seu momento e foron precisamente os que dan os cartos, e nunca mellor dito, que son os da Unión Europea, os que autorizaron os proxectos. As instancias superiores, en todo caso. Entón, agora, eu penso que máis alá de algunha pequena cuestión, en xeral, lévase a cabo. Non teño moito máis que decir, é unha pena que non este aquí ningún representante do BNG, porque na primeira intervención quedoume pendente indicarlle pois que, bueno, dixo que pola area filtrada ou a non filtración, que había ladrillos, que había azulexos, etcétera, encontrados no Piñeiral. Eu non dubido que el a lo mellor non encontrara algún azulexo, algún ladrillo na tal, pero en todo caso cabe recordar e destacar que non é achacable propiamente á obra, toda vez que a obra non usa nin ladrillos nin azulexos, usa formigón e ferro corrugado armado, pero non hai un só ladrillo, nin unha sola construción na obra que implica a construción de ladrillos, tampouco de azulexos. En toda a obra non se puxo un azulexo. Polo tanto, estos restos eu non dubido que non os atopase, por suposto, pero non son achacables, polo menos directamente, a que a obra os producira e foran depositados allí. E senón, quedo pendente de que alguén me diga onde se puxo un ladrillo, un azulexo, en toda a obra de saneamento do tanque de Tormentas, porque eu ali só vin formigón armado. Nada máis neste punto, pasábamos a rogos e preguntas. Moitas grazas. Só vou a facer unha pregunta porque o resto da corporación tamén temos que conciliar. Home, aquí se vai todo Dios. Que poñen unhas normas, porque, bueno, tanto para unha cousa como para outra. Tería moito que decir, non debo de decirlo. Pero vou dicir, bueno, non o vou a decir, porque igual me votas, como se quixo votar ao público fai un momento. Se non reparta... Sí, no, pero igual vou a pensar a pregunta. Por que pensa vostede que apareceron restos de azulexos, escombros no Piñeiral? Eu podo contestar eu, porque son procedentes das escavacións da obra e estou segura que antiguamente donde se fixo a carretera se fixo un recheo con escombros de outras obras e iso apareceu na excavación. Non é que se poñan azulexos ali, xa o sabemos todos que non, sabes? Xa lle contestei eu. Bueno, a pregunta que lle quería facer tamén é que temos moitísimas queixas do estado en que se atopa a senda de Chamoso. Eu xa sei e que se reconoceron moitas veces aquí que non tocou desbrozadora nin mantemento desde que vostedes levan no goberno. Nin a vai a tocar, polo que parece. Pero aparte deso, hai unha escombrera de basura que a xente vai depositando fai meses que non se recolle. Teñen pensado recollela aínda que sexa antes de Semana Santa, por si veñen os de fora? Moitas grazas. Casi penso que fixo dúas preguntas. Respondendo á primeira, sí que vai haber desbrozadora. De feito, estivose a falar incluso pois, cun propietario dos terreos dali para favorecer un pouco a labor do desbroce e da chega ao terreo. Tamén estivose xa mirando para facer un pequeno proxecto, máis ben unha reparación menor, pero das escaleiras que dan acceso, porque hai algún escalón en mal estado e é necesario reparalo para que chegue para Semana Santa. En canto ao contenedor de escombros, de feito foi unha cousa que falamos hoxe pola mañá, porque
Claro, antigamente, antes de incluso de facer a obra que había ali, a costume era intentar pois, baixar abaixo con algún medio mecánico, recoller este tipo de entullos, montalos e volver a sair. Agora mesmo, a través da obra que foi feita do Camiño de Chamoso cara á praia, cara ao camiño da praia, non é posible acceder con ningún medio mecánico ata abaixo. Polo tanto, a única vía é, vamos decir, baixar a pé e ir traendo as cousas no que cada persoa poida cargar de peso, porque non hai ningún medio mecánico que permita acceder cara abaixo. Neste caso, seguramente teña que ser así, porque non hai ninguna outra maneira, pero se estivo mirando tamén pois, algunha alternativa que permita, pois, de alguna maneira, facilitar a recollida, porque evidentemente é certo que se acumula bastante, é certo que traelo para arriba, pois, bueno, custa bastante e ademais é unha operación que require de certo esforzo físico, a verdade. Hoxe pola mañá precisamente estivemos, de feito hoxe por ali estivo, quero recordar, un cargado de obras hoxe pola mañá que xa traía algunha proposta, foi hoxe pola mañá xa por ali, esperamos ter xa algunha solución definitiva que axilice a recollida de todo eso. Señor Presardiña, algunha pregunta? Sí, estamos no pleno. Entón, imos facer preguntas. Temos que, bueno, teñemos coñecemento de que a concesión de, bueno, unha empresa que está neste momento asumindo o servicio de axuda á dependencia vai esgotar o seu, bueno, o seu contrato en vigor en vindeiras datas. Poderíanos concretar en que datas teñen previsto o cesamento dese servizo e que medidas están adoptando para poder, pois, se xa tomaron algunha medida, se xa encargaron algo, fixeron algo relativo ao servizo de atención á dependencia. Sí, os pregos bueno, primeiro que foron encargados, segundo que xa foron entregados por rexistro de entrada, xa está aberto o expediente dende fai algúns días, non lle podo precisar agora cantos, está seguindo a súa tramitación para proceder á súa licitación. Falouse evidentemente tamén coa empresa actual, o obxectivo é sacalos a licitación canto antes para poder volver a poñer o servizo en marcha. Quedaba alrededor de mes e pico. Nota aquí apuro ten todo o mundo, veña, que apuro teño moito. Entón, que ten previsto? Levalo ao pleno ordinario de marzo, esa situación, esa licitación, ou vai directamente? Non, a intención é levarlo ao pleno ordinario de marzo ou se podemos incluso antes para Antes. Sí. Antes por qué? Porque supoño que, bueno, supoño que a empresa non se fai cargo despois do servizo, como é? Que pasa? Que está pasando Non, aí? vaise facer, o sea, faríase cargo sen problema, de feito foi unha das cousas que xa dixo, Sí? non indefinidamente, evidentemente, nese sentido, pois a empresa que está actualmente prestando o servizo si que quería saber cal era a situación e cal eran as previsións e demais, non teñen problema en esperar algunhas semanas máis, pero en todo caso é certo que vaise xusto de prazo e que para facer a licitación, pois canto antes mellor. En todo caso, para en marzo estará licitado. Sí. Ben, coméntame que, bueno, que non houbo así, bueno, houbo unha serie de choivas aí que non foron suficientemente intensas, pero que sí que incrementaron o risco, sobre todo tiven mensaxes de distintos puntos, bueno, da zona da praia, zona do Oito, zona de, bueno, do río de Laraxe, do río de Ventín. Tomou algunha medida no Batán relativa a posible desbordamento dali do río, na zona, bueno, no cruce que ten do camiño do río? Ali fíxose xa unha limpeza o ano pasado, que de feito notouse moito no paso de auga a través da ponte, e a idea é volver a facer unha limpeza este ano. Lóxicamente, claro,
todo ten o seu momento, non se pode limpar coa auga moi potente, hai un momento do ano que é o ideal para facer a limpeza polas condicións do lugar e da forza da auga, pero evidentemente sí que vemos e achacamos que notouse bastante a limpeza feita o ano pasado e a idea é repetir este ano e volvela a facer. Ben. Bueno, a actuación ali no 8, en canto ao problema que había de saneamento, bueno, que saía ali. Está xa precisamente, ademais cun pequeno informe técnico para darlle solución e que non teñamos novamente estes problemas como o que houve no pasado. Bueno, rogareille que, bueno, que o informe técnico está moi ben que o fixera, por fin, estaba pedido desde o ano 2023, e ainda estamos esperando por ele, ainda non o vimos tampouco, porque certamente, como tamén debemos de ser interesados, non sei que lle pasa, que non podemos ver a información, pois sería importante que a trasladase a comisión correspondente. O sea, sí, pero que é certo que non está, o sea, o informe eu xa sei cal va a ser o seu sentido, xa sei o que di, pero non está, vamos decir, asinado. Por lo tanto, non temos aí presentado. En todo caso, xa se informou tamén, pois, por exemplo, a empresa do saneamento, tamén para que recabase a súa opinión, emitira pois, o seu parecer, etcétera, etcétera. E sabemos o seu contido, o que vai indicar, pero aínda está pendente de finalizar. Vale. Bueno, pois nada máis, listo. Grazas. Nada, pois levantamos entón a sesión. Moitas grazas a todos por asistir.